Xa. A Sí. ver. Vou refrescar aquí. Estou poñendo aquí a pantalla de que comeza o directo. Hai hoxe moita competencia. Bueno, Anda moita xente do Twitch en galego, sí. Joder. Había un mogollón de cousas. Porque nós temos o noso nicho de mercado é moi específico. se ti tes aberto o Streamlabs, por exemplo, podes modificar ti o título do stream e tal en directo, sabes? E modificas en todo. Ostras, buah, pero entonces, eso sí que eu creo que me peta o ordenador, Sí, bueno, eso xa. Claro, sí, no, hai que saber os límites. A ver, isto Ainda non me aparece aquí. Está a pantalla de que comeza o directo, isto mentres estás escoitando a nosa voz, pero bueno, non pasa nada. O pro sería que Que pusimos aquí a entradilla. Claro. Ey, que pasa? A ver se podo poñer. Pasa que non se reproduce isto Apaña Twitch. en directo. Vou volver a entrar porque isto non ten xeito. Shows, Twitch. Vale. Vale, parece que sí. Está lo vendo? Ahora sí, ahora xa me sai. Poñíame que estábamos en directo, pero ainda non me deixaba. Sí. Xa está. Moi ben. Pois vamos a asomar a cabeciña. E que tal se ve, xa me dirás. Ves ben? Vexo que a barriña esta non se actualizou. A de novos seguidores e tal. Non sei o que te podo facer manual, non? Si, doulle aquí a repetir alerta en teoría. Porque nós realmente temos... Cantos seguidores temos? 19. Pero sei que temos 16 aí. Entón repito esta alerta. E xa deberían ser 17. Repito esta xa está. 19. Ala, aí está. Con orgullo. Bueno, benvido a todo o mundo, que estamos aquí traballando en directo. Benvido a todo o mundo ao segundo stream chaser deste longo pero breve ano 2020. Estamos comezando aquí. Acompáñame Rodicio tamén. Acompaña Hola, Rodicio nesta hermosa tarde. Poño voz de Darío por se un día ven Darío para que a xente non se asuste. Con Darío xa che dixen que falei outro día. Metemos o meu can tamén aquí. Zar. O clickbait do can. O clickbait do can é moi importante. Vai xogar o can tamén. Xe, Pode levar polo monte tamén. É saber todas as cousas de internet, sabes? É importante ter un can, poder Claro. acariñalo e tal para sair un Twitter. Can you pet? Ai, can you pet the dog? Exacto. Era pata. Moi ben. Estamos verificados, en plan, you can pet the dog at aquecheirapapa.com. Bueno, o tema. Vamos a dar o xogo a ver que tal se ve. Comezamos con que vamos primeiro ao monte, Rodicio? A ver, eu diría primeiro coa BTT, non? Eu creo que primeiro sacamos a BTT e xa despois imos de cando quedemos cansos imos de paseillo, non? Veña, pero vamos ca bici. Vamos a iniciar o tema, a ver que tal vai. Deste ti non sabías nada, non? Este sí que cho descubrín 100%. A short hike, sí. Ah, non, ese, o outro, verdad. Este xa o coñecías, pero xa xogar este. A short hike é novo para min. O das bicis sí que o comprei e estuve xogando. Non acabei nin nada, pero está bastante divertido. Está bastante como relaxado e tal, sabes? Moi... A ver, eu tamén só consumín ata o de agora, como vou consumir agora mesmo, de volleur de videoxogos. A ver. E incluso visto así é extremadamente relaxante, polo tema do son, de como está diseñado para que te sintas un pouco nesa pureza de
De biciclista. De biciclista. Claro, joder. Vale. Vamos ver aquí. Non sei que se Deberíamos ven. estar vendo o xogo, ben? Agora. Olha o que dicimos dos ciclistas. Home, Bueno, ti és Bueno. ciclista, Rodiz. home. Cicloturista, prefiro o concepto de cicloturista. Cicloturista. Eu vou a sitios en bicicleta. A veces os sitios están no medio do monte, pero vou a sitios en bicicleta. Non, ademais é que cando vas por aí comparas con xente, sinteste extremadamente nubi, Sí. A ver que tal se ve e tal. O sea que igual Creo que non nos mal podemos estoy. meter cos ciclistas que está Agos Reigos aí marcando territorio, entón. Ah, sí. Ah, Sí, parece. vale, a ver. A ver, pues Vamos non sei. quitar esta música que xa... Xa temos a do xogo, que é moi bonita, ademais. Mira de que me chivo a Batcova, sí. Tamén lles mandamos unha foto con a bicicleta o outro día no Twitter, a Batcova, E xa estamos. Ok. E nada, teño cousiñas desbloqueadas xa estou na segunda montaña de Catro. Ah, sí? Sí, por xogar un poquinho xa cando comprei. Teño outra bici e tal. Temos aquí as montañas. E isto creo que é unha actualización ou algo porque non me soa de nada. Cada día terás disponible unha ruta aleatoria que che desafiará con novos obstáculos e atallos. Pois xa ves. Podes xogar a carreira actual todas as veces que queira. Ao final será como un xerador que teñen aí de... Pode ser, sí, que vayan cambiando os De mapas tramos. cada pouco, non? Sí, pero bueno, eu penso que antes disto imos primeiro tranquilamente xogar como se Sí, sí, comezásemos entra- o xogo e tal. En personalización podes ir aquí e cambiar tanto o aspecto da bici como do ciclista. E as bicis cambian, porque se ti colles a Grasshopper esta, ten, digamos, máis agarre, diferentes máis... stats, que non sei por que non se ven, pero ten diferentes stats. E logo o ciclista podese cambiar, bueno, podese Chile modificar de algunhas pago. cousas, sí, podese modificar. O casco podes facer que sexa así totalmente cuberto ou Ah, que guapo, vale. Sí, sí. Urbano non, que somos globeros. De Os ruta, gráficos de ruta. do xogo xa se ve que son en plan a Low propósito polygon e tal. poligonais, sabes? É todo como moi... Sí, sí. Pero queda moi bonito. Low o Polygon, xogo. sí. Evidentemente vendo a... doble suspensión, rígida, ferro, carbono, sí, de todo. Mira o saltillo que dá. Nada. Aluminio e só suspensión adiante. Poñer o casco moi así, auténtico. seguros pero sen pasarnos. O corpo Claro, vamos a hacer- tampouco imos de... podemos Tampouco ser- imos de descenso. Claro, podemos ser de diversas etnias. E nada, o pelo que tampouco é que se vexe moito. Pois igual as trencitas esas se ven o vento. Trenza lateral, trenzas. Vai, aí. Espérate, así. Pablo Iglesias vai en bici. É isto. Agora a ver, espérate. Aí, Como era de o un casoplón. partido improvisado. Claro. Está Cando indo xogaba- ao casoplón do cole. Era o título do streaming indo en bici ao Casoplón. Cambio aí, que ti podes cambiarlo. Ímolo deixar así a Pablo Iglesias. E logo podemos cambiar o que é a bici. Que a bici esta é como máis... A Grasshopper era a primeira que desbloqueas, a primeira que che ven. E logo xa desbloqueei a Trailblazer. Que esta o que pasa é que cando caes desde unha altura non ten un pouco máis de estabilidade. Non morres tan pronto, digamos. Xa, máis de descenso. Pero bueno, vou coller a primeira, así de entrada. Que pasa que non a podo coller. Non entendo nada destes menús. Non sei. Probablemente a escolla despois. Vale, Está pois por montañas. ver, Imos a ansioso. primeira montaña, Greaterhorn. Greaterhorn. E imos... Greaterhorn é... Bueno, non se chama así, é Matterhorn, o Cervino, que está entre Italia e Suiza, que hai unha estación de esquí. Será O esta. sea, a mítica montaña dos lapiceros alpinos, Sí. sabes, do debuxo este pues era o Matterhorn, esta montaña. Será unha... Será aí un... É como os Vale. nomes do PES. Exacto. Non tiñan os dereitos da montaña, tiveron que chamar aí Roberto Largos.
Roberto, era a versión de Roberto Largos en montañismo, Claro. sabes? O Greterhorn. O Overest. Pois xa vemos que hai diferentes rutas aquí. Dentro da mesma montaña. Que Mira, de bueno. feito a cuarta ruta non a teño nin desbloqueada, porque tens que facer aquí unha serie de cousas. Pero neste punto desbloqueei a segunda montaña e xa pasei a segunda montaña. Que bueno. Xa tengo E nada. puntiño este arcade. Imos facer a primeira, e basicamente temos dentro desta ruta temos diferentes cousas que facer, que é principiante, que é basicamente chegar ao final sen presión ninguna. E logo que estas dúas cousas xa as teño feitas, claro, completala en 3 minutos ou menos e ter 21 accidentes ou menos, que evidentemente é moi sinxelo. E vemos aquí na pantallas hai diversos puntos de control, que se pasas un punto de control xa renaces aí, digamos. Entón ese tempo que tardas en pasar ese checkpoint, pois xa se queda guardado. Eses son os meus mellores tempos, que tampouco me matei moito, a verdade, en ningún momento. Pero aí están. Sí, é que a cuestión, polo que poden ver por aí, non é tanto de matarse, senón de ir descubrindo como pequenos atallos pouco a pouco. Claro, porque Sí. logo hai desafíos que son de velocidade, en plan, de completa toda a ruta en menos de tanto tempo. Pero hai outros desafíos que son máis de non ter accidentes ou de tal, sabes? Ese poderlo tomar con moita calma e ir explorando tranquilo. Entón, dependendo do que queiras, hai que coñecer un pouco a ruta. Como na vida real, claro, cando vamos por aí polo... Sí, claro, na vida real tampouco hai idea de matarse ao Cando vamos principio ata todo o presa, tempo. nos vamos a non ter accidentes. Vamos ata presa, como ir a Cebre. Sí, está dicindo aquí Lucía, e faise vos de noite. Esa vez que volvimos aí ás 11:30 da noite coas bicis en luces, tío. Igual había un par de birras xa no corpo, ademais. Sí, ao límite. Logo temos aquí o modo libre, que é simplemente nada. Sen puntos de control ni nada, é simplemente chegar ao final e desbloqueas unha recompensa. A mí faltame por facer aquí en os desafíos de experto. Faltaríame, mira, un 50 ou menos e 7 accidentes ou menos. Este é complicado, porque claro, non tes que ir rápido. É de matarte. De feito, mira, o meu récord é un 59. Así que... Xa. sen Bastante matarte, máis rápido, claro. non? Claro. Pero bueno, imos facer simplemente aquí... A ver. Seleccionar desafío. Como podo entrar aquí? Tío, estou flipando. Como podo entrar aquí dentro? Ah, porque... Mira. Necesito a bici Pacebreaker. Non o teño desbloqueado porque necesito ter a bici chamada Pacebreaker para isto. Vale. Entón non o podo facer. Vale. Que pasase dele, que non o podo facer. Entón aquí realmente teño todo feito. O que podo facer, teño todo feito. Xa. Pero bueno, imos xogar xogar a súa lógica... Sí, imos xogar a chisme igualmente. Sí. E logo, mira, as bicicletas que teño son estas, que son a Grasshopper, que é como máis, digamos, a equilibrada. E esta é sólida, preparada para todo tipo de terreos e un mellor descenso, que como que ten moita máis estabilidade. Non tes moito sprint, pero amortiguas moi ben as caídas, máis ben. Sabes, se agarran ben as rodas e tal para baixar por costas. O sea, non é tan estable de que teñas tanto control, pero sí podes forzar un pouco máis a caída e tal. Xusto. Sí, ves aí a doble suspensión xa, está aí fardando. Aí está. É que para ser poligonal é un xogo con moito detalliño, E logo, claro, isto así está en primeiro plano, pero cando vas descendendo por aí queda todo moi armonioso e tal. Sí. A min estética sí que me gusta. Claro, mira, a Pacebreaker é esta, que debe ser unha como moi rápida. Mira, moito sprint, moita aceleración, pero pouca estabilidade e tal. Mira, necesito pouca amortiguación, claro. Necesito ter 6 pezas e teño unha. E cando a desbloquee xa podo volver a montaña 1 e facer o rollo ese. Sí, mola, é como se fosen rutas que só podes facer con bici xa de descenso ou cosas así, sabes? Máis específicas. Efectivamente. É aquí onde realmente podes seleccionar a bicicleta, ves? Porque doulle a personalizar. Xa. Personalizando podo seleccionar dentro da bici o aspecto que xa ves que tampouco hai, sabes? Este está deseñado por Martin Laue, que quede claro. Ollo, unha bici toda lila. Xa está, que a parte de atrás negra. Pero ademais é acorde... Pero ademais é acorde Podemos, tío, que é perfecto. Sí, perfecto. Purple Rain, como a canción. Sí, estamos facendo aquí a bici de Pablo Iglesias, míralo. Pablo Iglesias en bicicleta. Así, pois xa está, esta. E o ciclista podemos poñer outro conxunto para que sexa máis republicano, non sei. Non recordas aquela... Joder, Teño dous nada máis. Aquela mítica foto de Pablo Iglesias coa camiseta da República. Xogando fútbol aí de forma atrapadeira. Sí. Super trapalleira. Ou cando xogou o baloncesto, que hai un vídeo del como xogando o baloncesto, cos colegas aí tamén de, bueno, están grabando e o tío pega un bote, fai un tiro e mete aí a tabuleiro, en plan, desde bastante cerca.
E puxeronlle por riba o de Andrés Montes, en plan, lo ha robado Jordan, Jordan. En fin. A ver. Esto todo está, nada, conxunto ou vermello ou... Bueno, vermello, porque Pablo Iglesias é un rojo. Vermello. Claro, un rojo vai na bici, perfecto. Pois xa está. Comezamos. A ver, quero ver o feeling. Mola porque non ten nin música, sabes? É un rollo que Sí. está moi... Teño que atopar a forma de que saia o canta, joder. Non é un gato, pero fai ruidos de gato, entón. Poñerlle un croma para que vaya, sabes, está Sí, sobre o xogo o único que se ve o can. Bueno, pues vamos a empezar. Mira, básicamente, ti a cámara é fixa, sabes? Ti non lle podes dar, a bici non ten para que lle des para atrás, non lle podes dar para atrás a bici. Como na vida real, vamos, tenías que usar como na vida real, vaya, sí, exacto. E logo ti realmente de controles casi non tes nada, o sea, tes acelerar, que co gatillo de dereito do mando, e facer o sprint, que facer o sprint hai unha barriña que logo se pode, bueno, frenar, claro, non vas para atrás pero podes frenar cos gatillos. E logo co A, no mando de Xbox, faz o sprint. Pouco máis, mira, aquí por exemplo xa teríamos un... Por aquí en teoría podes descender, probablemente con outra bici, probablemente se o intento aquí, mátome, sabes? Buah, en serio, por aí te podes tirar? Sí, mira, non me matei, de feito. Buah, pues amigo. Ves Agora ese colles tipo este de outro lógicas sendero como... e tal. E mira, por aquí tamén poderías, en teoría, me matar, pero por aí abaixo en teoría podes. por detrás como facendo aí un pouco de requiebro, ¿no? Mira, o camiño que é un pouco máis seguro é este, logo vas por aquí. E morro. Buah, pero ten Pero moito... sabes que- Vale, porque... Claro, mola, ten como o puntiño este de deseño de niveis que vas, Sí. que vas buscando. Efectivamente, que ni sequera, mira, este é o camiño de Claro, o verdade, camiño que sabes? eu pensaba, claro. Irías todo por aquí hai un pequeno atallo tamén, ves? Que normalmente iríamos como por aquí, sabes? Ui. O que si os controis levan un pouco a erro, no sentido de que como a cámara está fixa, ti tes dous esquemas de control. Creo que me fixe outra vez que xoguei. Onde está? Que mítico de xogos de Claro, de avións, non? o mando podelo facer invertido ou esquerda dereita ou desde a cámara. A verdade é que Desde a cámara? se aplico... Ostras. Vou poñer isto... Igual desde a cámara é máis correcto, non? Máis intuitivo. Non, porque realmente agora que estou así, non? A miña dereita é como é sempre si, cuestión como este a cámara. Ao final penso que o mellor, os que máis se me afago a eles son estes, os de, bueno, porque os invertidos é unha locura, os invertidos é que, o sea, é literalmente o contrario do que hai que facer. Xa, pero eso había un vídeo moi interesante explicando por que había sempre a opción de controis invertidos, porque xa dende as primeiras xeracións de videoxogos, os videoxogos de avións, moitas veces introducían o dos xogos invertidos, a base deso hai como toda unha escola de deseño de videoxogos que sempre os invirte. Hostia, eu a min non me son nada cómodo, de feito aquí os que máis me gustan, vamos, son os de esquerda e dereita de sempre e tal. 22 segundos. A min pásame que vaime por xéneros. Por exemplo, en xogos de avións, que a min tamén teño xogado algún Flight Simulator ou unha cosa así, sí que me gusta moito o control invertido, sí, moito máis. Funcióname moito mellor, pero non sei, como che está cableada a cabeza, sabes? Claro. Sí, ten que ser iso. Eu aquí puxeno así, o de desde a cámara, en teoría parece que moi ben, pero logo realmente, por exemplo, eu aquí estou así, non? Sí. Ou mellor aínda, estou así. Para ir agora mesmo á dereita, estando así, teria que darlle o joystick para baixo, tío. E realmente a min saime moito máis darlle para dereita, sabes? Tes que poñerte un pouco na perspectiva. Eu creo que poñería, sí, eu creo que lle daría dende abaixo, pero claro, depende o mesmo, claro, depende como imagines, é como un avatar, sabes? Hai que ver. Bueno, moitas grazas a Miguel Fieiro polo follow. Benvido. Por seguir. Moi bo. Nada, bueno, se lle das a A, como ves, sae a barriña de sprint, que claro, cando ti podes manter pulsado o botón, incluso. Ui. Pero son super ricos os escenarios, tío. Mira, por aí te botaches por un sitio que non estaba nin imaginando. De todo, sí. Que guapo. Vamos, que ata aquí, o sea, levamos na terceira sección e tampouco explorei todo o que podía ter explorado, sabes? Xa, para nada. Estábamos aí de cháchara. O sprint podelo manter pulsado, que ao principio eu daballe como toqueciños, pero podelo manter pulsado, que pasa que cando se gasta, ponse así en vermello e o tío cánsase moitísimo. Non es que está aí todo canso. Cando o gastas, mira como se pon así cabizbaixo, en plan, ai, que canso estou.
tens que esperar que se volva a encher, claro. Entón é mellor ir como a pouquiños usando, sabes? E nada, por aquí creo que isto é de dentro, efectivamente. Totalmente tal. Podes rirvos de lo cando se mate. Sí, sí, por favor. A ver, agora mesmo estou máis pendente de explicar os putos controis que de facer nada, pero... Pero que nos confiamos en ti, non rompas a maxia da simulación. Eu quero imaginarme que isto é bici de verdade. Claro. Pois aquí estamos, Non teño o monte poligonal este. A verdad que está... A mí mola un montón o estilo, sinceramente. É que O aparte, estilo está non sei que tal se está vendo no stream, pero isto aquí cos cascos, se realmente calásemos a boca un minutiño, o es todo... Non hai música, pero esos paxariños, o vento, a bici, todos esos sons que fai o derrapar e tal, sabes? Está moi chulo. Pois hai un sonido como envolvente, sin pretensións, pero queda perfecto. E xa ves que non é un xogo realista para nada, é realista no sentido de que, bueno, caes e morres, pero, sabes? Por aquí podrías ir, creo. Mira, non me matei. Vamos. E nada, sí, do sprint, supoño que depende un pouco da bici que leves, pero en xeral convén non abusar do sprint, porque realmente se estás facendo speedrun, se sabes que aí nese momento dado podes sprintar, sí, pero senón o máis fácil é que acabes comendo un árbol, basicamente. Yeah. Ou que te canses e realmente non sprintes no momento que teñas que sprintar e tal, e bueno. Sí, tengo Por puntillo. aquí creo que se pode... Tamén un pouco como... Xa ves que este camiño parece que non vai a ningures, pero realmente se eu dese... Claro, non sei canto aforras, por exemplo, nese camiño. Claro. Ter que maniobrar tan... Bueno, esa morte, tío. Esa morte... Esa morte foi unha votación secreta no Congreso contra Pablo. Moción de censura. Realmente cando eu estaba intentando, sabes, tirarme aquí un ratiño, por aquí creo que sí que podes irme, de feito sigo vivo xa. Sí que hai veces que vas moi lento cara a un obxecto e o xogo decide que morres. Sabes, o xogo decide que é hora de que non pases iso. Pero bueno, normalmente é xusto, quero dicir. Non teño esa sensación de, non teño que ter morto aquí, sabes? Normalmente cando me espeto é porque fixen eu algo mal. Xa. Cando caes así por unha costa, pois probablemente esta morte coa outra bici non sería, sabes? Amortiguaría suficiente. Cando caes así por unha costa normalmente tens que ir frenando, moitísimo, sabes? Tens que ir aí aguantando o freno durante todo o tempo. Pero vamos pasar esta pantalla. Estou aquí moito falo, pouco falo. Dar gracias a Karl Marx, que se acaba de... A Karl Marx que se acaba de facer follow. Moitas gracias, Karl. A verdade é que non é sorprendente que veña Karl Marx, tendo en conta que estamos aquí facendo unha run full Podemos. Sí. Un rojo, nunha bici podemita. Mira, por aquí creo que se pode. Por aquí o que tes é que caer na pedra grande esa, sabes? Sí, para facer como a plataforma aí, non? Sí, mira, fixen un pouco mal. Oh, que guapo. Está lo vendo ben, verdad? Está lo vendo en directo, digamos. Non. O sea, no directo non sei... No, digo, se o estás vendo polo Discord, é dicir, ti está lo vendo según ocorre. Exacto, sí. Vale, perfecto, genial. Que outro día, claro, porque non era un xogo así nada movido e tal, pero... Sí que sí, de feito, o maior desfase outro día foi cando xogamos sobre elo, claro. Que cando... Claro, eses 10 segundiños tiñan que matar, sí, basta. Pois xa vamos chegar ao final, bueno, este xa ao final. Está me molando tamén o puntiño ese de cando tens que rectificar, sabes? Cando non estás facendo totalmente limpo, a maneira en que o avatar rectifica tamén como realista de alguma maneira, sabes? Pese de puta nai. Karl Marx tenme moita pinta de ser Darío. Ti crees? Non sei. É porque temos un colega que está... Recióticas de Q a terceira curva. Ademais é un futuro streamer tamén en potencia que o son Darío, son tipo de incógnito. É que xa a preguntarme polo Cyberpunk xa dixen eu, tá aí co Cyberpunk a saco. Si, irá a Darío MJ, que tamén é colaborador da revista, claro. Darío é un cheirer oficial. Inda o artigo do domingo é de Darío. Podes entrar a ver a entrevista que lle fixemos á esposa. Mira, bueno, isto todo que falamos antes aquí das rutas e tal, todo de experto, explorador, principiante, que aquí falta unha bici, era só na primeira ruta da primeira montaña. Na segunda ruta da segunda montaña teño cousas por facer aínda. Ves, se abaixo con 13 accidentes ou menos xa desbloqueo un conxunto.
Voodoo, que seguro que ya cae moi ben a Pablo. O Collector. Sí, O, igual ten que facer algo de vudú tamén no Congreso, algún o Chepudo de Galapagar, como lle chamo. che pudo de Galapagar. É que Jorobado de Galapagar. imagíname que sempre o penso, sempre me imagino a Jiménez dos Santos cun diario de soños, tío, desto de que lle ven insultos durante Claro, a noite, sí, ten que porque é moi creativo, despertarse e Pablo. apuntalos. Outra cousa non, que pero ten que tío despertarse e creativo. apuntalos. Vale, aquí vou ir Até moi ao así. seguro, porque basicamente a miña tarefa aquí é Non ter morre. menos de 13 accidentes. Hai un atallo nada máis empezar que consiste en baixar por ves ese camiño que se abría aí á dereita? Sí. Podes baixar por arriba aí facendo saltos entre todas esas Wow. lomas. E caes aquí. Bueno, notas a diferencia xa respecto ao anterior, anterior ahora sí que se ve faciliña en comparación. Sí, sí, realmente isto xa che digo que xa Que guapo está esto, podes facer tempos moi seguro que con bicis rápidas e sendo bo, que eu non son nada bo, podes facer tempos super pros aquí. Porque mira, agora estou indo bastante despaciño tal, porque quero facer os 2 accidentes, pero o meu récord nisto é bastante máis grande, sabes? Xa, pero tamén é bonito de verte facelo pola segura, que conste. É que realmente é un xogo que podes desfrutar, é un xogo que podes desfrutar en plan tranquilamente moito tamén, sabes? Sí, sí. Non require non é necesario xogar para gañar, sabes? Aí en plan, teño que gañar, non, Sí. non pide eso o xogo, tamén podes ten un punto moi tamén desafiante, digamos, pero mola É que un punto teñas máis as dúas tranquilo vertentes. de disfrutar da mecánica que ten, sabes? Xusto, ten as dúas vertentes, está moi ben iso. Mira, por aí seguro que podía ir. Tamén se podía baixar recto igual. Sí. Arriscas. Non podo, é que ás veces cando queres xirar para un lado, de repente meteste unha hostia, sabes? Non xira tanto a bici. Ostras, Por que aquí, guapo. supoño que a idea será facer isto agora e baixar todo por aquí, pero seguro que hai un Sí. xeito de non ter que facelo todo, sabes? Ui, De forzar a curva. mira, vaya morte. Un Schumacher. Seguro que podes facer así, con algún tipo de bici, sabes? E caer xa directamente. Sí, de caer aguantar abaixo. Ou por aquí, mira, por aquí ves este... Normalmente hai un pequeno como indicio de camiño, sabes? De que dis, por aquí seguro que se pode. Fíjate, por aí xa case baixado. Bueno, levo 5 accidentes e teño que facer menos de 13, así que vou seguir en modo safe. Sí. Sí que o que lle vexo o xogo, ás veces, a cámara é necesaria para ter ese rollo de... Sí, se a de cámara xogo fose libre bonito. probablemente non xeneraría o mesmo ambiente. Pero claro, ás veces a cámara pode che xogar algunha mala pasada, sabes? Porque estás aí Sí. nalgún sitio que non ves ben unha pedra e mataste. Pero bueno, digamos que é un mal menor e un pouco necesario. Que, menos mal que xogas ti, eu estou seguro que se xogase eu Ui. forzaría todo o tempo a non ter ningún accidente. Que cada vez que escoña veñeme como... A ver, é un arran, quero dicir, tampouco. Logo haber algunha de facelo en tanto tempo, aí podemos morrer as veces que queramos, que non... Aí non hai problema con iso. Sí que me entran como flashes de Vietnam, cada vez que me caigo. Recordo cando me caigo na bici e, joder... Mira, morrín aquí. Aquí, mira, despois deste punto de ¡No! control, temos... Despois deste punto de control temos... Mira, xa está Darío probando aí as mayúsculas. Sí, de feito xa o baneou o Streamlabs durante un segundo. Xa di, aí oches tampouco me berres, Mira, aquí temos dúas opcións, que sería ir rectos ou este atallo que é a tope. Que se tiras por aquí, e isto podelo facer realmente moi rápido, sabes, sprintando e tal. Sí. E realmente por aquí baixas, creo. Buah, Morrí por culpa da... Pero ves, aí, por exemplo, aí creo que foi, por exemplo, pola bicicleta. Sí, seguramente. Se levas unha bici, sí. Podrías descender por aquí, sabes, coller o atallo ata aquí, ou seguilo, e seguramente podas, con outra bici, caer aquí de alguna forma, sabes? Sí, tal cual, ten toda a pinta. Ou incluso por O aí sea, que arriba. se vas demasiado rápido, mira, por aquí arriba tamén te impide haber nivel. Eu penso que o atallo era ese. Vou morrer unha vez a propósito. Para... Levo 9 de 13, Xa non podo forzar moito máis. Mira, sí, era isto. Sí, que guapo. Oh, que guapo. E realmente isto se o faz a toda hostia, fíxate todo o que estamos adiantando. Sí, adiantando. E iso que non vamos a full. É que de feito parece outro nivel totalmente. Claro. O sea, non esteas adiantando, é que vas directamente por outro sitio. Sí. E vou moi safe, que realmente isto... Sí. Mira, indo moi safe, só quedei a 2 segundos do meu récord. Claro, porque os atallos é gran parte da cousa. Claro. Nada. Molame moito tamén o Buah, desenfoque que que ten bonito. o xogo, en plan que
como xoga ca perspectiva e tal. A ver, non é nada revolucionario, pero en conxunto queda super ben. No, e combina moi ben co tema dos polígonos, porque como podes forzar máis o desenfoque sin que se note a perda de detalle. Claro, é que é un xogo bonito E, sen querer ser realista, que eso vale ademais, moito, tío. hai un puntiño interesante de deseño de niveis, non? Como está feito o desenfoque para guiarte. Xusto. O desenfoque Sí. e ás veces, cando ves un atallo, tamén hai un camiño, sabes? Non tan definido como o camiño primario, digamos, que xa se ve que é terra marrón e tal, pero igual é como céspede un pouquiño menos verde ou algo así, sabes? É como sutil. Estes xogos aparte son os que, Sí. ao final son os que mellor envellecen. Hai pequenas marcas de... Claro, fanse vellos ben porque teñen a súa Tal cual, estética e totalmente. non dependen de avances gráficos. Este xogo vai seguir sendo bonito dentro de 20 anos, sabes? Totalmente, é como xogar o xogo, eu que sei, o Journey, sabes? Claro. Podes xogar hoxe sen ningún problema. Mira, A ver, hai moita diferencia, hai nas moitísimo máis longas que outras, non? Sí. E logo esta é a primeira montaña, a segunda xa flipas, ten moitas cousas. É o que queda por ver, que non levo nin o 25% do xogo. É como Mario Bros. Sí. É así pixeladiño tamén. Mira, este desafío... Claro, pero... Este desafío non podo tampouco, porque necesito a bici e a Pacebreaker igual que no outro, sabes? Estou igual. E aquí o que podo facer é modo libre. Cruzar a liña de meta, recompensa secreta. Pois vámonos facer con querido Pablo. Podes meter a outra bici. A outra que teño, sí. Espera que cambio aquí. Sair o menú. Por probar, para ver se... Sí, claro. Xa que é o único que temos que facer... Sí. Mira, este xa o pasei en plan... Este xa só fixen o do explorador, na ruta 3. Porque xa desbloqueei a outra montaña e cambiéme de montaña, pero... A ver, aquí... Modo libre, que é o último que falta. Bicicleta Trailblazer. Pero... A ver, non ten nada... non ten nada realmente... Podemita, por así dicir. Así é demasiado español, tío. Nada, un 4 xogo xa automático. Mira, aspecto 3 de 3, bro. E ademais deseñado por Christoph Brosius. É que é The Brosius. Claro. E temos cousas para o ciclista, desbloqueamos cousas. Teño un novo conxunto. Que é... A ver o conxunto. Voodoo. Aí está. Voodoo. Vamos, Voodoo. Voodoo claramente. Probable. Además eu creo que Pablo por aí. Que a bicicleta esta que é como máis safe, esta bicicleta para ir polas costas e tal. Xa verás, vamos probar por ir por algún sitio e tal. Mira, seguro que por aquí hai algo. A morte. Poderás, vou probar a pegar un salto con sprint a tope, O típico que falábamos outro día, de que cando entras no videoxogo sempre probas. Efectivamente. Ollo. Mira, esta costa probablemente con outra bici mato, sabes? Sí. Que guapo. Que bonita. Ui. Non era por aí. Para tanto non dá. Non era. Vamos probar isto. Isto creo que non o vira nunca. Ui, perdín o sprint. É que o sprint non o podes usar desde moi atrás, sabes? Telo que usar como desde aquí. Sí. Senón non chegas. Mira, case non chego. Que guai. Buah, pero está vai bastante ao detalle, que decir, non te deixa, non é tan permisivo o xogo. No, é chungo. E según vou, sí. fíjate aí que según vou caendo pola costa, aquí vou mantendo o dedo no freno todo o rato, vou. Se te fixas, notas que estás frenando, sabes? Pero é full realista eso, tamén. O sea, é o típico momento no que vas na baixada forte e tes que marcar freno. Isto é bastante jodido, esta parte. É imposible. No, fíxeno, fíxeno na parte do crono, fíxeno. Recordo que fíxeno. Espera. Agora. Vale, estímolo facer por aquí, Inda que eso xa sea por orgullo propio. Sí. Vale, aí estamos, agora aquí. Se sprintar aí. Muy mal, chaval, pero onde vai isto? Non morras aí co árbore. Vale. Bueno, a idea era caer aquí, pero fixemos xa a metade do nivel, sabes? Que se aí o faz rápido, falo en 20 segundos. Sí. Eso foi todo pola bici, claro, que a outra bici imposible, Xa che digo que a outra bici non o faz. Pues pensaba que non iba a dar mono, porque... Verdad. Vai para la fácil. A putada é que teño que facer todo sen morrer. Isto é o malo do Sí, é bastante longo o punto de control, Vamos a intentar. Pues pensei que non me iba a dar mono, porque saín onte en bicicleta. Hostia. Pero sí que me está dando porque aproveitei que onte non choveu tanto. Bueno, vamos probar. No. Aí sabes que me pasa, tío? Que igual son eu, pero... Jódeme moito a perspectiva. Sí, ves aí igual
o manexo de cámara Sí, penso que funcionaba vou... mellor. Penso que vou encarando moi ben os saltos, sabes? Realmente estou moi á esquerda. Sí. Debería estar así. Aí cheguei ben. Ahí, y ahora es Pero totalmente aquí recto. muy mal, realmente, Ahora son rectos. Sí, Sí. ahí deberían ser rectos. Ui. Wow. Aquí non sei realmente... Igual por aquí chegas máis sobrado. Sí, por aquí chegas máis sobrado. Sí. Sí, Vale, bueno. ves. Imos intentar facer esta sección e logo a partir de aquí o resto do nivel fago super safe. Hombre, a verdade, a sección esta tamén a fixo xa te saiu unha vez. Sí, sí. Foi super espectacular as cousas Merda, como tío. son. É que aí hai un cambio do primeiro salto ao seguinte. Vamos a intentar. Ves, este é un bon momento para recargar o sprint, porque realmente non o necesitas, porque vas frenando. Vale, a ver, esto é así. Por E favor, agora xa así. que ahora é bastante recto, sí. Recto. Aí... E aquí sempre te vas contra este árbol, aí hai que abrirse a dereita, sí. Sí. Pois o que che comentaba, que pensei que non me iba a dar mono porque saí en bici porque estivo toda a semana chovendo e me digo, a ver se mañá podemos. E me está dando mono porque onte sí saímos en bici, pero foi todo carretera, porque como está todo o monte tan extremadamente embarrado. Si aquí neste xogo carretera cero, Home, claro, é full descenso, non subes unha costa, que eso tamén é... Non se... O sea, literalmente non se pode. Non sei se se poderá Non con se a pode bici subir. máis adiante, pero... É que literalmente non se pode. Ah, un xogo de bici de descenso, claro. Aí falta un sprint. A ver, non estou concentrado. Non son bo, Ah, pero... pero por eso te decía que falaba eu, contaba aquí Fala. anécdotas. Vou adoptar un rol. Pois sí, é un xogo full descenso, que curiosamente eu creo que é como a versión de BTT que menos hai en Galicia, diría eu, que a bici de descenso. Un pouco ademais pola orografía que temos. Porque non hai como grande, o sea, si evidentemente hai zonas de alta montaña e tal, hai polos Ancares e máis cara esa zona. Pero a maior parte da xente que fai bici en Galicia pues ten que subir costas porque non hai un sitio onde podas claramente subir a un alto e estar media hora baixando, sabes? Sempre hai constante de sube e baixa. Ves, era contar unha historia para que ti fixes, ben. 20 segundos, sí señor. Pena que aquí non fago récord porque o punto de control non existe, claro. Neste modo. É super lonxe o punto de control, tío. Que pinta a cantidad de saltos que fixeches aí seguidos. Sí, non, é que neste modo non hai punto de control. Neste modo teño que chegar á meta directamente. Ah, vale. Sabes, o jodido deste modo é que non podes morrer en todo o traxecto. O sea, é cero mortos, vale. Claro. Monte permanente, como dicía antes. Todo Morte permanente. Ahora estou acojonado. Merda. No. Chaval. A ver, vamos a ver. Nada. Polo easy, Sí. Pasa que, fíjate, antes levou 20 segundos. A ver o que leva ahora. Sí. Chegar onde estaba. Moita diferencia. A ver se están aquí. É que antes chegabas aquí en 3 segundos. Estaba dicindo Darío, queríamos que entrase aí o Discord. Ai, pois, Entraba a charlar. podes unir a chamada. Non estamos en ningún servidor, pero... Se non di, oye, que nos avise que entre a que chegue a papá e que nos avise. Estamos 38 segundos, É case o doble. Sí, va, O sea... o doble. Home, pero que o grado de dificultade é máis do doble, diría eu. Sí. Entonces ya, sí. Seguramente se faz perfecto ainda o fagas en menos de 20 segundos. Pero agora xa vou ir sempre polo camiño. Non me gusta tanto o conxunto, que daballe mellor o vermello. Non vexo tanto a Pablo aquí. Non vexo tanto a Pablo aquí, como que se desdebuxa. A ver, si que tengo morado, sabes? Pero é para esa naranja de Ciudadanos é como... Claro, non sei. Ciudadanos, que será? Siguen existindo. Biches que joder, moito o sentín tamén, Hai como un mes que se... Non, nin sequera, menos. Como un par de semanas. Que se disolveu o UPyD xa definitivamente. Sí, UPyD, sí. Que decepción. Era un partido que ia cambiar España, pero... España Pero cambiou nos a eles. No, Pablo, non! No, Pablo, no. Pablo. Ese foi cando marchou Echenique. Echenique non. Pois a dereita. O Íñigo do partido. Sí, descarrilou. No, Pablo, no. Non fixemos a Echenique un pouco por un tema de respeto.
porque era difícil xogar este xogo con Echenique. Sí, non poderías coller moitos atallos. Eso sí, estabilidade. A versión super hardcore do xogo. Estabilidade toda, con 4 rodas, tío. Home, igual máis adiante danche Que ao final vamos a acabar aquí facendo humor de Ignatius. desbloqueas e nos tamén aguantamos un directo sen que nos bloqueas. Nada, Twitch básicamente é por poñer música con copyright. Por falar de Echenique non creo que tenes problema. Home, agora o único que sexa, sabes, que veía o CNI a cerrarnos por meternos co xefe. Outro día decíamos que nos iba a cerrar o Tribunal Supremo, xe o CNI. Non sei se daremos feito isto, Estou xa... A ver, non me... Hai que ter unha paciencia da que eu non quería ver máis niveis. podo facer cal. A ver, esta é a última run, Se sai por aquí, ver, se non pasamos ao seguinte, que non estamos aquí para perder o tempo. Temos un horario. Temos viewers. Oh, que boa. Ai! É que aquí como moi estreito. Vaya, va, unha máis. Por aí é tirarse polo barranco, tío. Que esta parte de primeira xa teño bastante dominada. Estame saindo todos os instintos negativos. Pues dicía antes tamén o Agos Rigosa, que está por aquí, mencionaba a Batkova, que non sei se os que están aí, estamos aquí no directo, coñecedes un podcast bastante chulo que le van facendo aí un cousa de un mes, 2 meses sobre ciclismo, e a verdad que está moi ben o podcast. No, leva moi pouco tempo, pero a verdad que está bastante ben. Son 2 persoas que o levan, despois tamén levan convidados todos os programas. Outro día levaron o Ezequiel... No! Non! Falsísimo, Faz todo iso e logo morres cunha pedra que... Bah! Falsísimo. Vas seguir, Dau conta aquí da Batkova, eso, que levan a xente bastante pro do mundo do ciclismo en Galicia e tal. E a verdad que está bastante ben. Tamén levan a xente que está relacionado co mundo do ciclismo un pouco máis tangencial, rollo o Martiño Suárez, que escribiu este libro de bestiario do bestiario, sobre historias do deporte, que tamén ten bastantes historias sobre ciclismo. E penso que está bastante guai. Aí estás aquí vendo amantes do ciclismo, recomendo a Batkova, porque a verdad que en xeral o mundo dos podcasts en galego está tamén explotando bastante. E má. Espera, pode ser que sobrevivas, No, imposible. É unha caída moi tocha. É moi grande a caída. É que realmente ves, mira, tes xa como... Ves, aquí hai como 3 variante, posibilidades xa, nada máis empezar o nivel. Sí, mira, podía saltar aquí, sí. Mira, aguantou a caída, bo. Seguir un pouco, caer por aquí seguramente. Espera, vou probar. Sí, proba, entras recto e despois xiras a cara esquerda aí. Sí, por aquí non. No, por aquí non. No, por aí te matas, sí. Esa pedra aí está posta polo demo. Uf. Sprint nunha baldosa. Este tampouco é fácil, Pasa que este probablemente... É máis fácil que o que estabas intentando, probablemente. Sí, tú Eu creo que sí, ¿no? Sí. Mi mata. Sí, bueno, logo podes facer aí burradas, en plan... Eso tamén, relaxa. Pero non te perdona nada o xogo, O xogo un canto... No. Se te desvías un pouco, estás jodido. Ademais, está ben porque o demostra bastante coa física. É dicir, ti sabes cando vas a palmar por unha caída, case nunca sintes, esta caída non me tiña que ter matado. No, eso normalmente non é por unha caída, eso normalmente é no chan, tocas así unha pedra, sabes, ás veces que estás así, e de repente morres e dis, bueno, podía non morrer perfectamente. Boa, que guai. A ver, aquí podemos facer aquí o sprint. Que a clave non está en facer o sprint, mira, perfecto. A clave non está en facer o sprint, que o sprint faise perfectamente, a clave está máis na orientación do salto. A ver, aí va. Vale, venga. Vamos montando aí. Cago. Venga. ¡Oh, Pablo! Os contabas ti outro día recordabas a historia cando fomos a Feceber en bicicleta. Fixen ao fin de semana. Fixen a unha variante... ruta. Sí.
Porque tamén pensaba, va, a ver se non está moi embarrado, pero mi má, estaba embarradísimo. Toda a parte de pista da Cebre estaba... Nunca tanto me costou facer a ruta. Non está mal, Que porque pensaba... é unha cousa que está aquí ao lado da Coruña. Sí. Veste aí no medio do monte, prácticamente. Sí, a ver, Coruña ten... de feito creo que o mellor que ten a cidade é que ao estar feita tan metida na península, en realidade, en canto saes, en 5 minutos, estás no monte. Claro. Está super cerca, o tes o monte super cerca. De feito, daqui a miña casa en bicicleta, me poño en 5 minutos, poñeme aí nas moas, xa é o monte. E a ruta ruta que eu creo que dos arredores de Coruña é a máis famosa, eu sempre vexo xente. Da igual que día vayas, que faga bo ou malo, sempre hai xente facendo. Ué, por aquí onde vou? Morro fijo. Non sei. Caiches, pero sí que se chegaba. Non sei se facer outra ou xa ir outra. Nada, saete, que vamos aí a outro sitio. Claro, que son as 8 de día tamén. Claro, estou un día con moita paciencia e tal, porque vamos. Sempre sí. A ver, que máis rutas temos? Vale, aquí... A ver, esta. Escaleras rocosas. Principiante. Mira, principiante. 2.15 ou menos, 19 accidentes ou menos. E penso que se fago... No, teño que seleccionar. Teño que seleccionar. Non podes facer as dúas? Parece que non. Eliminar desafío. Sí que podo facer as dúas. Podes facer os dous, claro, sí. Pon os dous, joder. Se consigues un, pois un. Pois aí está. Vou ir ca bicicleta dúas, que me dá un pouco máis de seguridade. Pero ponlle o vermello, Bueno, ahora xa da igual. Esta non o tiño. O traxe. Sí, va, sí. Vamos a poñer. Vamos a poñer o traxe, que total non hai tempos de carga, como que... Vale, así, están os dous desafíos. A bicicleta... No, que fixen? Tes posta música? Por encima non. No, non teño. Debería estar simplemente a música ambiente. É que o xogo non ten, que eu saiba non ten. Pero eu tampouco escoito os efectos de son do xogo, tampouco os escoito. Igual por aí non, pero... Pois se pos un momentiño directo é bastante bonito, tal. Sí. Vale, a ver aí. Personalizar. Aí estamos. Pablo. Chile. Aí está. Sí, señor. Pablo español. Aí vamos con Pablo. Pablo español. Por favor. Vale. Mataime. Que é o que teño que facer aquí? Menos de 19 accidentes, menos de 2.15. Bueno, vamos allá. Sí. Eu confío en ti, Eu tamén confío. A ver, se non fago unha farei a outra, quero dicir. Pois iso, outro... bueno... Santiña. Pois iso, outro día marchei a Cebre pensaba chegar a Betanzos, tío, pero estaba tan embarrado que só pensar a subida de Betanzos, que para os que coñezades esa ruta, bueno, os que coñezades Betanzos en xeral, sabedes que Betanzos está metido nunha... Bueno, un accidente, pero non pasa nada. Ahora foi, da igual. Teño 19 accidentes, quero dicir, mi má. quedanme 17 ainda, iso que este foi evitable. Hai que forzar un pouco para facer o récord, que senón... Pero notas a diferencia, do anterior nivel onde estabas xogando un pouco máis... Aquí que te tiras máis ao loco. Que é un xogo completamente diferente cos puntos de control, Sí. Porque podes forzar moito máis, sabes? Sí. Non tens que andar a outro un pouco... É o modo máis merda, penso, porque mandaste unha paciencia. Non é divertido ter que estar repetindo todo o tempo. No, a ver. Sempre te tiras como un loco aí, Para gañar aí ese segundiño. Creo que por aquí podo. Sí. Mimo. Ves, e logo morro aí cunha pedriña pequena. Sí. Bueno, non sabes nin como fixeches esa. Son moitos anos na bici. Son moitos anos, non? Que me sirva de excusa esto tamén para sacarte un día de bici, que ahora hai moito que non saímos. Non estaría mal. Este é un campo de minas, Esa Mima. baixada era un campo de minas. Moi bonita esa baixada, Saiuche genial. Aí vamos. Por aquí haberá algo? Vive. Ui. Como vas a vivir? Mima. Onde vas? Espera, que podese forzar así, ves? Estou vivo, Pasa que agora vou acelerar e o árbore vai... mira. No, sobre iso. Estou vivo, estou vivo. Non morrí, joder. Non sei ni por onde vou, tío. Que carallo é isto? A ver. Mira, aí perdiches mazo de volta. Sí que
que digo. Bueno, ten que ser por aquí, ¿no? Boa. ¡Non! Bueno, da igual, non pasa nada. O bo que agora podo coller o atallo ben de todo. Sí. Non sei que atrás, onde che marcas accidentes a que levas? Arriba á esquerda, accidentes 10. Ah, sí. E tempo, o bo que o tempo podo... Bueno, faltan menos accidentes. Vou ir un pouco máis safe. Por lo menos para este punto de control. Vou ir por aquí, creo que... Si, este é o atallo de antes. Por aquí era a parte boa. Sí. E non era difícil, ademais. Pues. No. Tamén iso, coñecerse o nivel, é o mítico ao final un xogo Merda, deste tío, tipo outra vez. arcade. No mesmo sitio. No mesmo sitio. Didi, perdón. Nada, con un xogo tipo arcade como estes, ao final tamén ten moito de repetición, sabes? De volver ao nivel, de Sí, volver a total. buscarlle outra... A ver, é Tamén habilidade, divertido. porque hai moitas caídas que Sí, xa non tiña sí. que ter, pero... Sí, é repetición pura. A verdade. Te recordan un pouco a esos xogos de coches de cando éramos novos nas recreativas, Sí, que eran puro matarse 800.000 veces nos atallos ata que o sea, onde pensabas que podía haber un atallo e moitas veces te ibas contra as paredes. ensayo e error, basicamente. Sí. Ensayo, error, proba. O 2.15 Pues esa xa nada. pedra tiña unha pinta de plataforma, chaval, que case... Un pouco de cabeza para... Uf, Ese sprint, que ten que estar aquí a punto de control. tamén ten No que final estar xa, ao no final. Está ao final xa. Vas moi ben, É non? Pablo. Ah, perfecto. Eu conseguiches as dúas. Conseguín as dúas, sí. conseguiches Nah, as estas dúas. non son super difíciles. Canto tiña que ser 2.15, va. 2.15. Claro, Ahora medio estás fardando, minuto. claro. Ahora fardas de que... Ah. Claro, estás a outro nivel xa. E a posición supoño que será a posición mundial. A posición mundial, sí, te crees? Supoño que será, mira, clasificaciones. Aí está. Pode ser, sí. Clasificacións, primeiro posto. Aí estou. Claybor Jan Chocobo. Primeiro Pollo posto. muerto. 41 segundos fixo alguén, 41 segundos, chaval. Que a bicicleta rápida esta. Iso sí, Sí. 454 accidentes. O tío estivo aí pim pam. Sí, Moito mérito, un forzando pavo. as versións máis difíciles. Un pavo fixo Con dous con accidentes, 2 accidentes solo, en 55 segundos. 55 segundos. Ese é o pro, ese é o auténtico pro, Mi tío. madre. Ese é o que Qué tiña que eficiencia. estar arriba de todo. Que Tiene que haber unha ratio velocidade de accidentes e valorar iso moito máis. Claro, é que a mí me parece moito máis loco que facelo con 400 Sí que é, 400 accidentes. pero tío. moito máis. Se había un aí que fixo 1.200 accidentes, eso é probar ata que che saia ben Claro, todo. para que reventa. Vale, agora están as de experto. 205, que xa pasaría con esta mesma. 12 accidentes, un 45. Vamos probar outra vez. Non podes baixar a outra montaña, para Podo ver pasar, sí. outro bioma. Sí, casi sí. Bueno, temos este Sí, tamén, que este esta nin aprobei. Sí, Ten aquí porque non unha sei parte se no medio xogaremos- bastante chunga, parece. Son as 8:15, non sei se xogaremos nada ao short hike, se non. Ah, sí, mira, esta é máis... Sí, eu penso que un pouquiño, penso que sí. Sí. Esta é máis así de outono e tal. É chunga Pégalle esta. máis a época. Pégalle máis a época do ano que temos. Que Sí. bonita esta, non? Probamos a ruta, non sei a que ti queiras. Esta Probamos recórdame que a... O mapa recórdame as Fragas, tío. Fuches unha vez as Fragas do Eumeo. Nunca fun en bicicleta tamén, tío. Fum, pero en bici non. Eu tamén fun andando, pero nunca fun en bici. E hai unhas rutas chulísimas tamén. Este creo que sí que é con puntos de control, porque é o modo fácil, por así O decirlo. modo fácil, non? Puxen a bici normal, non puxen con a que ten boa amortiguación. Pero con Non esa tes chego como- a tes como mentir, máis mal. fixen única e exclusivamente pola cor da bici. É que somos, veo que che digo, cicloturistas, tío. Vamos pola estética totalmente. Non, isto non é... Xa sabía que por aquí chegamos a algún lado. Por aquí Bueno, chegamos a pero algún por aí- seguro. Sí, pero ten pinta de ser la muerte, Pero por aquí ca bici, ca outra bici. Hostia, está me dando ganas de cambiar a bici simplemente para poder... Oye, Pero non notas que esta ten máis maniobrabilidade? O sea, non ten ese puntiño de que Sí, unha dache máis dunha cousa... É máis rapidez tamén, pero... Oh, que ben vou. Voi pum, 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 pum. Ole, vamos. Paco. Esta vez... Ca outra- que ibas facer. Ca outra bici probablemente podas facer o mesmo, pero máis rápido, sabes? Podes baixar así Pues non frenando, podemos- pero sen tanto a cojón. Non podemos meter a Darío no chat porque senón estaría facendo bromas de te gusta el sexo todo o Pero tempo. te gusta. Soy manuda.
Ou cantando unas cancións en euskera. Por favor, Darío, se estás aí, escribe algo en euskera no chat. Non sei se a xente do chat queredes que pasemos o... Sí, podemos cambiar o short xogo hike. un momentiño, tal. Simplemente por ver como esta montaña tamén. Sí. Porque probablemente haberá outra, supoño que haberá, quero pensar que haberá outra en plan de neve e tal, sabes? O xogo é moito máis que Ten toda a pinta, sí. Ui, esta é máis desta época do ano, ese cambio vai ser máis embarrado, a verdad que... Sí. É que... Está me dando máis flow. O que vimos é moi pouco, pero o xogo ten moita variedade para o... Sí, para a mecánica que ten. A mecánica é moi sinxela, pero consigue mogollón con ela. Vou aquí como as cabras outra vez. Ah, tío, eso con outra bici, eso non pasaba. No, eso te mataba igual. Esta é a de 100 euros do Decathlon, tío. Pasa que é lila, entón xa. A ver, a Orbeas. A ver cando nos patrocina Orbea o Twitch. ¿Sabes? Ole, vamos aí, que xogo de joystick. Que xogo. Uf, como me da Mimo. Onde vas? Punto de control 2. Aí está. O vicepresidente que nos merecemos. Uai, é moito máis bonita, me está gustando moito máis este bioma. É que, sí, o outro era bastante vacío en comparación. Super bonito. Este sei o tronco ese tamén e tal. A máis que é época do ano, tío, que esta é máis de inverno, máis... Sí, é que realmente o xogo, ti xa queres podes parar así a mirar, sabes, un pouco. Para xa que hai unha podendo meter no Twitter. A mecánica é tan interesante que, en plan, ti realmente co sprint podes coller velocidade moi rápido. Entón realmente podes te parar a mirar un pouquiño, se queres, se quixeses, e arrancar así, sabes, de repente, que, bueno, aí matei porque son imbécil, pero... Mira, logro desbloqueado, espero que a bici estea ben. A mí que me den por o culo, sabes? Do tremendo, pero eso tamén é extremadamente realista de ciclistas, Sí, sí, bici, a bici. Vas por un barranco abaixo e estás pensando, mima, como teña que arranxarlle a Roldán outra vez. Merda. E por aquí poderei... Estou tolo, tío. Que va. Morri. Ollo! Que vou dar a nada, eso non é parte do nivel. A ver, vale. Isto é bastante complicado, esta parte de aquí. Co tema da cámara e tal, a parte esta do tronquiño ese é jodido. Imagínate estar intentando facer isto en plan a toda hostia para unha proba, O xogo ponse bastante, o sea, non competitivo, pero ten moito de desafío. O que dicíamos antes, a min gustame moito as dúas vertentes que ten, a de pararte a mirar as cousas e a de desafío. Sí, porque ademais vexo claramente en como estás xogando ti, eu imagino a mí xogando o xogo e xogaría moitísimo máis seguro, moitísimo máis de... Sí, bueno, eu son No, pero pola propia, sabes? Polo propio como che gusta acercarte ao xogo, sabes? Cada un ten o seu... Buah, que chulo. Sí, estas partes así ca auga e tal están... Moi bonita, Bueno, puxenlle un tweet aí, para fardar. Pois este vira este xogo é sen... Cando ti mo dixeches, dixen, mira, ese xa o ten. Sí, pois eu este xogo escoitaro tamén nun podcast sobre videoxogos que falaban de un pouco de xogos indies e xogos así un pouco por fora de... Eu vi no podcast da Night Games. Ese, sí, exacto, o podcast Reload, sí, eu tamén. Exacto, no mesmo. Pois mira, sacamos os dous da mesma... Esta parte que guapa, Que ata ves que a cámara a longe... Quizás a menos realista de todas, Sí, bueno, isto é unha locura, isto parece un anuncio de Red Bull, pero... Aquí pasei. Pasaste polo sprint, ¿no? Oh, que chulo. Aí vai. Este ahora máis despacito. Aí. Oh, perfecta, que bonita. Buah, pero tamén está fardón, está... Sí. Non sabía. Estaba pensando, pues, mira, joder, que antes dixe que baixara libros. Se pudieses oír o son tamén, está moi chulo, porque oes hai unha fervenza e tal, está la oindo todo o tempo, sabes? Claro. E logo a longe se o son ben envolvente. Joder, esas pedras, tío, de aí. A ver. Así, aí. Epa. Isto é todo como con auga.
como Sí, unha o sea, marisma. 18 das fragas e non era mentira, Sí, sí. Que logo O sea, para limpar- esa ruta tamén lle teño moita gana, porque hai unha ruta que sai dende as fragas, dende Ponte de Deume, ata Monfero. Sabes, vas toda a fragas, pegas esa subida gorda, e chegas ata o mosteiro este de Monfero que hai. non sei. Bueno, Espera, sí. Sí, que fum. Bueno, sí. é o mosteiro este que ten como unha zona que parece como de tabuleiro de ajedrez. Sí. Sí. Ui, metí É moi espectacular. Non había unha zona aí detrás de cascada. Sí. Unha zona oculta aí brutal, sí. Bueno, a ver. Pues esa ruta pues xa é para pros, Antes falábamos de Cebre que para principiantes, a de Monfero a las Fragas é para pros. A ver se o segundo mapa. Bueno, onde foi? Vale, a ver. Vamos a acabar o nivel. Ui, que esta bici, o que ten esta bici con respecto da outra é que ten moita máis aceleración. Non quero ni pensar como será a bici rápida esta. Xa. Porque é o típico, non? Que canto avanzas no xogo danche bicis coas que podes ir máis rápido, pero que tamén non te perdonan nada. Nada, seguro. Sí, seguro. Vale, a ver. Vamos despacillo. Joder, é que aí voume moitísimo, non sei por qué, parece que non... Que xógame a cámara un pouco mala pasada. E aí non sei por qué, aí sí que non sei por qué morre. Vou case frenando, tío, para este salto. Vou frenando, que non tes que... Porque sabes que te pasa, sí. Pero eso está guapo, porque non é todo o tempo, sabes, apurar. Non é todo o tempo acelerar para saltar. Hai saltos onde te pide máis o xogo aguantarte. Sí. A mí por aí baixaba unha versión. Sí, o xogo non é un xogo doado, en plan... Sí. En plan, os Assassin's Creed estes do... Que era todo darlle pa diante, darlle a saltar. No, este xogo é bastante... Mira que guapa a zona de chegada, que bonita. Sí. A zona de chegada creo que converxe sempre na montaña. E na maneira que están feitas as follas, recórdame o xogo este de... o Paper Mario. Sí, son hai un... Sí. Pois isto sería. Así. Isto sería. Está bastante chulo. Este xa ainda non o teño... E logo quedarían dúas montañas e tal, así que mira. As outras dúas non as podo nin ver, así que... E bueno, logo teño modo noite. Ah, ostras, en serio? Isto desbloquease. Aquí, por exemplo, non o teño desbloqueado, pero aquí sí. Ainda non o tes. Que chulo. Mira, vamos probar. Espérate. Esa tes luces. Porque mira, eso tamén agora é a época de meter as luces na... Vamos ver. Mira, só teño desbloqueada unha. É que o xogo ten bastante... Non sei o repetitivo que se fará, pero... Ten bastante profundidade no sentido de que tes moito modo. Oh, que guapo. Mira, esto éramos onte, Onte fomos a Arteixo coas luces estas metidas. Este son eu volvendo a casa con vos do... Sí, que só levaba luceo e ibades todos pegadiños a mí. Xusto. As 11 da noite, chegando a Coruña. Pero botaram unha bronca a meu pai, en plan, que eso non se pode facer, tal, logo xa fomos a Decathlon, comprei polo menos unha luceciña. Claro. Eso que se, bueno, que tampouco viñamos tan... Era todo pista, non íamos pola carretera. No, un pouquiño a chegar a Coruña, pero bueno. Claro, pero nada. E aí xa sí que se ve moito máis. Non está Xa ves. Que queda super ambiental, mira a luz como reflicte en todo, sabes? E cambia o son, non é un pouco máis frío o son tamén. Pois... Sí, é como se faltase un pouco o aire, sabes? Ese vento do día, tal, non sei. Sí. Estaría guapo que houvese tamén choiva e tal, pero bueno, non o descartemos porque quedan dúas montañas, sabes? Pode haber outras condicións climatolóxicas e tal. Que chulo, tío. Mola un montón esta versión tamén, Está moi guapo, a verdade, que... Case dan ganas de ponerte a mirar a alguén, sabes? Xogando como se fose unha especie de peli documental aí rara. E ti coller aí unha manta ou algo, sabes? Esta versión ainda máis, Esta versión sí que é totalmente intimista, porque só estás vendo... O sea, ti notas o movimento da bicicleta, pero case non o ves, sabes? No, tío non o ves, que ves o terreo. Sí. Oh, que pasada. Isto é Pablo por dar a pagar, aí cando quere escapar do ruido do mundo. Cando volve de noite, para esconderse de... Claro, dos faches que están aí. Non sabes se de Vox ou da muller, porque tamén, por lo visto... A ministra. Ministra, Que tamén hai, creo, outros que son do PSOE, non sei se son Ábalos e outra ministra que tamén son marido e muller, creo, Igual estou falando polo cu aquí agora, pero...
Creo que sí. Estou aquí falando polo cuyo, esa expresión, Miguel, que isto é family friend. Perdón, é unha expresión inglesa que eu podeme... Speaking by your anus. No, talking from my ass. Talking out of my Talking ass. from my ass, en Talking serio. out of my ass. Yo que a verdad que me sonoume, o sea, entendendo perfectamente o que dicía, sonoume extrañísima, Sí. pero non, claro, non me decataba de que era Vou acuñar a expresión. igual é algo que di tamén Manuel como era? Manuel Fateira tamén. Hostia. Que guapo se ve o Downhill. Sí que se ve, a verdade. Está moi chulo. É un xogo que, a ver, cando comprei creo que está 15 pavos ou unha cousa así, ou 12 ou tal. Dixen, a ver se, sabes? Comprara varios xogos así do tirón e dixen, bueno, a ver este que tal, a ver se non é moito carto por un xogo indie e tal. O típico que dis sempre, ao final os xogos valen a puta pena, tío. Pagan a pena porque Sí. ao final que é mellor pagar 15 pavos por isto, que está bastante ben, está moi ben para o que custa e tal. É unha cousa distinta ou pagar 60 pavos polo FIFA, tío, ou 70, sabes? Non sei. Evidentemente son cosas distintas, pero o que FIFA vou... evidentemente, pero que ni sequera é proporcional, porque, quer dicir, moitas veces te venden a moto de que o xogo custa 60 euros, pero porque lle podes meter 100 horas. Pero que non me quero meter 100 horas, sabes? Pero Que non non quero todo, estar claro, 100 que non horas. hai que medilo todo en cuestión de Claro, tempo sempre, non é sabes? cuestión de canto tempo pode estar aí, tío. É unha lógica de inversión moi nociva, ou polo menos a mí me parece moi nociva. É que se Porque fose por ademais iso, obriga... claro, non obriga gastaríamos que todo- nada en comida nunca, sabes? Porque non comida non a disfrutas polo que che leva a comela. Bueno, ou sería todo a comida dos astronautas, sabes? Claro. Que, en plan, máxima eficiencia, pero non o facemos así. Non, porque hai outras cousas, joder, que é iso. Ás veces a xente vai selle moito o tema práctico, o tema un pouco aí pragmático e tal, non? Sí, é unha lógica de consumo un pouco nociva, sabes? É como, non sei, é como se fose máis caro o libro porque ten 300 páxinas, sabes? Sí, sí, sí. Non funciona así. É lógico que non funciona así, porque senón todos os libros terían 300 páxinas, e un pouco que lle pasa aos videoxogos, non? Se ao final os triple A's todos teñen moitísima duración, obrigas a que todos os xogos con moito presuposto teñan moita duración e acaban sendo todos iguais. Eu outro día estaba vendo un pouco os Game Awards e a verdade que me deprimía porque é que me dá a sensación de que todos os xogos son super parecidos. Sí. Todo Sí, me parece é que super parecido. como eu sei que moita xente, cada vez valoro máis os xogos que non sexan multixogador ou que non sexan, eu que sei, pois eu, por exemplo, xogo moito Rocket League ou Call of Duty e tal, son xogos que son diferentes porque xa é sempre xogar a mesma partida, por así dicilo, pero os xogos que sexan así dun só xogador e tal, eu valoro como algo positivo que non sexan moi longos, tío. Así de claro. Campaña son 70 horas, e como, que perezón xa me está dando, sabes? Eu nunca xoguei, por exemplo, nunca xoguei a The Witcher e sei que me gustaría, porque me dá preguiza mental. Xusto, que eu pensei en mercalo algunha vez, e teño xogos mercados que teño os Bioshock, tío, dai a hostia de tempo e tal, e nin sequera son FPS, que non é unha campaña longa, pero dame pereciño. Pois isto xa vemos aquí, podemos apagar a luz, encender a fogueira. Pois eu creo que me vou mercar este, Estaba pensando a ver se hoxe me convencía de todo, pero ahora para estes meses de inverno que a bici poderás coller só de vez en cando... Este está moi chulo, a verdade. Non sei que opina, non sei que opina Zar, pero está ben chulo. Está ben chido. Está ben chido. Pois vamos co outro. Saímos un momentiño. E mentre vou poñendo outro xogo. Outro, a verdade, sei, coñezo máis que este. Si que ven xogar e creo que é máis famoso que este. Pero non sei ata que punto ten historia ou só é como... Sí, eu penso que ten algo de historia. A ver, espera, vamos... Agora poñer aquí. Mira, deronme un artigo para o inventario de Steam. Deronme aquí un cromo. Do Lonely Mountains. O Lonely Mountains está moi guapo, verdade? Vale, mira, agora mesmo, vámoslo dicir un momentiño. Páxina da tenda. Está... Hai unha demo gratuita e logo está o xogo a 20 pavos. Eu penso que estaba un pouquiño rebaixado cando o comprei, non sei. Sí, eu tamén teño visto máis barato, E bueno, ten... 20 euros igual sí que me parece moito, sinceramente. Hai un par de DLCs e todo. Que a banda sonora podes comprar. Pero isto tamén é o xogo un pouco perverso que ten o Steam, que sempre estás comprando as cousas en rebaixas porque sabes que van chegar. Claro. Pero eles gañan igual. Buah, pois hai un DLC que é unha especie de isla islandesa aí. Podes escalar e todo. Elfield Island. Sí, estou vendo aquí o vídeo.
Non, Está... Home, non sei supoño se que isto é parte xogable. isto ten que ser unha Isto non será cinemática xogable, seguro. sí, isto é Bici de cinemática. coña. Pero ten boa pinta tamén, mira, chovendo, tal. Ten algunhas fotos aí O chovendo sea, moito. pode Está... parecer extremadamente friki, pero a mí me gustaría que hubiese un cacho de subida. O sea, Sí, sí, eu penso que a tamén mí o podían a mí me implementar. gustaría, A ver, para o puto xogo chamase Downhill, sabes? Pero... xa, pero é que, Sí, sí. claro, para os BTTs de corazón, a min gustame tanto subir como baixar. Subir ten esa... Sí. Pero claro, entendo que o público objetivo desta historia non é tan non é tan friki como a min. Bueno, imos cambiar aquí. Podes cambiar, tío? Podes probar, xa que estamos de probas e tal? Proba un momentiño Sí, aí a cambiar o... vou entrar no Streamlabs e probo a cambiar. Pasa que eso, se en algún momento isto explota, xa sabes que foi eso. Sí, Xa nada, se non hai me perdes problema. a min Non pasa nada. Proba aí no Joder, mira, Streamlabs, segundo abres, verás o chat da transmisión, aí arriba a dereita, e arriba hai como un lapiciño, xusto debaixo onde pon live e o tempo, vas ver aí un lapiciño. Sí, non E te aí, preocupes, ti dalle que probo eu cambiar e perfecto. poñolle o novo título. Pois xa entro aí. A ver se iso carga, se non podo pechar aquí. E xa entramos. A ver, que Estamos realmente agora máis o que é o título en chat valería. pequeñito. Sí, o que é o título realmente valería, o que falta é... Poñerlle o xogo, sí. Claro, cambiar o nome do xogo, sí. Sí, pero Humble Original, é de Humble Bundle. Una caminata corta. Unha caminata corta. Joder, a short hike, tío. Unha caminata... Home, pero incluso hai mellores maneiras de traducilo que un caminata Un corta. pequeno paseo, No. non sei, Unha pequena excursión. unha pequena ou, excursión, sabes, claro. unha excursiónciña, incluso me parece mellor Sí. título. Una caminata Que- corta, literalmente, traducido por Google. Presiona, Sí, oprime traducido A para comenzar. Va, non o podes poñer. Está me dando un pouquiño de... Veña, vamos. A ver, será eso só. Nova partida, opcións, sair, gráficos. Sí, claro, probáchelo a ver se che funcionaba. Non probei nada. Non, estou probando para que non estea, para que estea o mellor posible. Home, Tamaño de se o píxel, ordenador non aguanta tamaño de píxel grande e e crujiente. crujiente. A ver que máis temos. Término medio. Pequeño e sabroso. Pequeño e afilado. Deixaron no pre... A mí se me gusta xogar coas predeterminadas, e se só se me molesta algo cambialo. Aí vamos, aí vamos. Porque é como a sensación esa de que é como os diseñadores quixeron que xogases, sabes? Okay. Nunca me canso desta vista. Claire. Vale pasar moi ben aquí este verán. Creo. Ah, creo. Joder. Penso que será bo alonxarme da cidade e descansar de todo o demais que pasa. Bueno, a traducción non me está cundindo nada. Segues experta? Sí, está sendo un pouco rara a traducción. Espera un pouco máis. Case estamos no ferry. Que hai que ter puntos aí, joder, puntos finais. Que bonita. Mira, seguimos no outono, como na segunda montaña do Downhill. Ei, como va todo? Sí. Non te vin en todo o Non te día. vin en todo o día. Estiveches ocupado. Máis ou menos. O dos tempos compostos sempre me lembra cando me di Lucía. As veces que cando puxo a galega, cando morrera o Papa, Juan Pablo II, en plan... Xa ia o presentador dicindo: o Papa ha morrido. Anda, home, en serio. Di Lucía que sí, ela xura que veo. Bueno, soñou, non? Como vai dicir a morrido, me cago en O Papa ha morrido. Parece, non sei, que claro, como interpretas, o Papa ha morrido segundo, o sea, se o seu nome é ha morrido. Claro, ha morrido, como se fose un Papa... Ha morrido. Non sei, o Papa sueco ou algo así. Claro, ha morrido. Bueno, só estive esperando, ves, xa, he morrido. Solamente estaba esperando unha chamada. Aí está o teu problema. Non hai sinal. Recepción, bueno, supoño, cobertura, non? Joder.
Non sei, igual en Sudamérica din recepción. Pode ser, sí. Espera, que? Si, en serio, prácticamente non hai cobertura. Pode que haxe un pouco en Pico Halcón, Pico Falcón. Oh, si Pico supongo. Falcon. Si supongo, Bueno. é que... Supoño que Sí, será va. si, con Aí tilde, ves. porque estamos en castelán, e o si leva tilde en castelán, coma, supongo, joder. Si supongo. Si supongo... Ah, igual ahora continúa. Si supongo que Sí, puedo claro, ir... é como antes. A ver, oh, si, supongo. Pero iso está lonxe, non? Non é tan lonxe. Todos camiñamos o sendeiro antes. Pensaba que xa tería sido antes. A traducción é, de verdade, de suspenso. He querido ir, que... He querido ir. Mi man, nos falamos en temos corpostos, pero isto non é, Pero solo non é que é feito con tío, Google, totalmente do Mi inglés man, aí. isto é que eres de Non sei. Valladolid fondo. Parece unha fan translation total. Non atopei a oportunidade aí. Vale. Pois que mellor día que hoxe. Ve polo sendeiro Praia Branca e tomo o camiño norte na cruce. Bueno, que no cruce, supoño. Logo sigue ata os letreiros ata Pico Falcón. E listo. Ah. Vamos falar aí ata que nos diga sempre a mesma frase o NPC. É realmente maravilloso. Valo a mar. Sí. Escoitei moito ao respecto. Larga ou curta? Larga ou curta? Porque o título entón é un pouco... Non? Pero isto é como cando vas facendo camiño en Santiago, os señores Claro. que che din que todo está pronto, sabes? Claro. Sí, sí, Pero estás non a se punto de chegar a Porto Marín e estás no Cebreiro ainda. Sí. Uf. As termas do pico crean unhas ráfagas impresionantes, a sensación de voar aí arriba é increíble. Pero non é un pouco perigoso? Non creo. Non será un problema para ti. Vas falar outra vez? Despois de todo, eres un paxaro. E que tipo de chamada estás esperando? Oh, xa sabes. A cousa... Ah, sinto. Olvidei. Non te preocupes, querida. O sea que somos... Ah, claro, Claire, joder. Somos Claire. Amén. Estou seguro de que todo será ben. Creo que unha boa camiña... Boa, longa, curta. Unha boa, longa camiñata. Pero bueno, pode ser boa e curta. Axudará a distraerte diso. Vale, outra vez. Ai, sí que é un lindo día. É moi extraño. I love it here, you know. Es que esta frase é I love it here, you know. E colleron e dixeron, me encanta aquí, sabes? Ai. Sí, é agradable. Pero a cidade tamén é linda, temos eventos, comida xeñal e tamén cobertura. Recepción celular. Tenemos cobertura aquí pronto. Están construindo, está chegando R. Está chegando R aquí a Pico Foi Falcón. Valdeorras. Oh, iso é bo. Bueno, que? Cantos textos máis haberá? Igual hai máis. A ver. Ah, it's so nice here. Podría estar aquí sentado todo o día. Eu farei. E xa está, xa chegamos ao final, ves? Como no Pokémon, dinche dúas cousas e logo pum, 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 pum. Pero porque forzas o xogo, tío. Aí en realidade marcharías. Ah, hai que forzar. Vale, vexo que podes saltar. Non sei os controis para nada, Ah, mira, aquí saco un pouco o menú. O inventario. Co triángulo, co Y. Nada máis. Mira, sí. Ah, mira, co joystick dereito o personaxe mira para todos os lados. Mira, o exorcista. Canto podes baixar? Canto podes baixar o ángulo? Da cara, da cabeza. Así, O sea, así. sí. Ah, que guai. Así. Está aí, está como deprimido, así. Espera, se me poño así, miro para baixo. Está aí, non me rayes, tío. Vais na praia. Déixame. De espalda. Déxame estar. A ver, ver, dentro para, da lógica do para. xogo, non? É Mira, como aquí hai deprimido da cidade. Atopei caparazón. Isto que é? Un Vou capazo. pisar. Non se desfai. Joder. Está tocho. Parece... Ah, é un castelo de area, sí. Podo Pensei dar? que era un tocón. Morrerei. A min gustame romper un pouco os xogos ao principio, logo xa non tanto, pero... Ah, mira, podo nadar sen problema. Podes nada, sí. Mi marrón. Ah, ves. Vale. Fórzate a cámara, non? Sí, cambia aí un pouquiño. Sí, como que cambia a cámara de lugar e non te deixa avanzar. Mira, pues está ben, non o forza con muro invisible, sabes? Creo que spameando A vas saltando e vais máis rápido.
Vale. Opa. Así. Claire. Que me lo cago. Sabías Baneado que do chat por las mayúsculas. podes manter A o correr para planear. Ah, por suposto. Todos saben iso. Por que preguntas? Non sei. Pensei que quererías saber. Vaise mezariño. No, Chao. meu paxaro anda a caza. Ok. A ver. Mira como planeei aí. E basicamente manter A. Que morro. Estaba buscando, pero non atopo como cambiar o título no Streamlabs. Oh, Steve! Mira, arriba de todo no Streamlabs. Así probamos. Sí. Que eso é bo que o saibas porque axúdame bastante. Arriba no Streamlabs ves onde pon chat a transmisión. Chat a transmisión. Entras no Streamlabs No. e vas a... Bueno, tens que ir arriba a editor, evidentemente, que se ve a pantalla, Vale. todas as cousas esas. Sí, estou en editor. Vale, aí onde pon o chat, que na parte dereita, a menos que o teñas Pero non vexo colapsado. o chat. Vale. Igual é unha cousa que podes sacar aí. E logo aí arriba ten que poñer editar o título, descripción... Vale, xa está. Sí, xa estou. Nada, Vale, vai. cambias o xogo de Lonely Mountains a Short Hike, e cambias o título, e cambias as etiquetas e todo o que ti queiras. E debería actualizárseme a mí, supoño. Así probamos estas cousas, que sempre ven probalas. Sí, mas agora estamos máis en petit comité. Claro, efectivamente. A ver... Perfecto, sí. Sí? Vale, guai. Xa está, non? Sí. 21 seguidores, saime que temos 21 seguidores. Va, está todo perfecto. Así xa se vai collendo un pouco a... Sabes? A... 22 debemos ter, creo. Saime Sí, ven. Dalle. Vale. Oh, Steve, dime este. Atópame 15 caparazóns. Bueno, xa teño un. Que? Por que? Queros. Sí, pero por que? É un segredo. Bueno. Terei un ollo aberto. Ten ambos abertos, por favor. Que onda con esos caparazones? É exagerado isto. É un pouco extraño. É que non é que sexa unha traducción. Non estou dicindo que sexa unha traducción mala por ser en español de Evidentemente, América, non é mala por ser é que é latina. mala porque é pouco É natural. inconsistente, sí. Claro. Sí. É moi inconsistente. mi má, sí que che gusta rompelo, Desesperado porque repita frases. Hai que probar. Joder, ahora non quería, Vale. Veña, rapaz. Pero tes aquí un... Ah, no. Tes aquí un, tío. Collo ti. Joder. Claro, se teño que... Puto vago, Ten tío. un pouco de pinta de que vai ser un pouco xogando cos tropos de videoxogos, non? O tema ese de antes de... Non podo entrar. Ei. Por que non podo entrar? Porque literalmente é máis grande que a porta. Mira, fíxate. Sí, a verdade que o pobre gardabosques vive un pouco hacinado. Debe ser un señoriño maior. Como cando vas ás casas antigas e todo é super para a xente moito máis baixiño. Caí. Un pau. Un pavo. Álvaro na mão. Guarda. Eu creo que era o ataco. Ali na mesa podo tamén podías atacar. coller. Mira, aí atrás na mesa podías coller algo tamén. Ah, sí. Moeda, parece, non? Pasou bandos. Literalmente. Oh, podo... A ver, espera. Oh, ¡Pum! que chulo. Tomar por un cu. De Nivea, seguro. Mítica pelota de nivel. Sí. E como podo? Ui, hai un cofre aí. Podes chegar onde esa illa no medio, non é? Sí, Sí. a ver aquí. Non podo facer nada aquí. Mira, hai outro agua, hai un montón de cofres por aí abaixo e tal. Música bastante bonita tamén. Desde non disfruto, máis moedas. Ai, que morro. Aquí alguén. Ai, Claire. Como se trata o día? Pois... Estaba saindo da casa. É un deses días. Estive algo atrapada na miña propia cabeza toda a mañá. Crees que estás perdida e sen dirección? Quizá. Bueno, teño... O necesario para... Xusto que necesitas. Compás. Compás. Un escuadra un cartabón. En galego dice compás, creo tamén, Sí? Ahora fasme dúbida, pero creo que sí. A verdade é que non sei como... Pois ten que ser, non? Pode ser, sí, é moito máis converxente con outros idiomas latinos. Ah, mira, aí está o... Baixo tes un tesouro tamén. Sí, aí vamos. Playa Sid. Pois pensei que era máis lineal o xogo, Parece case Pensei mundo que era unha aberto. cosa máis... Sí.
Que hai un tío que está relaxándose na praia. Que unha Castillos rá, e non? todos. Iso é divertido. Pensei que eran todos paxaros. Oh, podes prestarme a túa pa? Pide ya. Sinto... Bueno, Es un pouco grande. a pa, supoño, claro. Sí, pero así son as pas. Para, Vale. Podes conseguir unhas máis pequenas, unhas feitas para castillos de arena. Castelos de arena que soa como patrañas. Soa como patrañas. Patrañas. Pero se podes mostrarme unha, podemos facer un intercambio. A ver se aquí ao lado teño unha Tens pa. que buscar unha... Mira, un caparazón. Non podes escribir. Ah, sí. Ah, este que escala bastante, non? Sí, o tío... Ten como un salto aí. Tía, tía. A ver. Está claro. Que por aquí Querías baixar en creo que bicicleta, subes non directamente podes. estás. Claro, todo terreo. Mira outro. Aquí isto está cheo de caparazón. Tens que utilizaron o mesmo... Ahora que faz así. O mesmo dibuixo. Minuto pico falcón. Esa é unha. Agora é dura. Dura, longa, boa. Debes aprender a trepar rochas, pero xa acabo de trepar unha perfectamente. Queres unirte? Oh, pois. Son só vostedes dous. Ei! Buah, este é todo tutorial. Descarado, Xa te descarado. está super enfadado. Refinando o arte de trepar. Arte de trepar, arte de trepar, arte de trepar. Ah, empurrando a arte ata o seu límite absoluto e máis alá. Quixen dicir que son só vostedes dous, tipo aquí. Tipo aquí. Ese tipo ben, ese sí que me gustou. Ese sí. Trepar non é para os débiles. Bueno, este que está é un Hitler aquí de trepar. A raza de trepar. Bueno, Os auténticos Aries. Nah, sabes trepar perfectamente este. Igual é unha habilidade que teño que desbloquear, esa é a dúbida. Sí, te crees? Vou dicir como Forrest Gump, bueno. Genial. Ten a pinta de que isto é o tutorial. Te feito xa antes cando... No terceira. Que? Non di, non, terceira, di. Non terceira. Sou outra gota nos centos por todo o mundo. Xa, como xa. Primeiro que nada, tes unha pluma dorada. Non hai nada. Que non podo treparse unha... Joder, de momento todas as misións requiren outra misión para poder facer a misión. Madre mía. Sí. Bacha, bueno, é moi típico de principio de xogo, non? Que che vai empurrando cara adiante. Sí. Vou probar a pegarlles unha hostia. Toma. A pegarches. O tío chungo. Da illa esta. Rumores. Detector de metais. Buscando cousas. Solo un montón. Parece que hai cousas enterradas por toda a illa. Que tipo de cousas? Non sei. Cousas de metal. Ten pinta. As moedas, non? Bueno, enterradas, non. Vale. Unha monediña. Un caparazón. Un caparazón. Unha pala pequena. Para o cativo. Pala de plástico. Mira, pero se trepa perfectamente. Sí. Nah, pero debe ser como no Breath of the Wild, que quedas en estamina ou algo así. Pois igual. A ver, é que é o que ten penso un que límite igual o que podes me trepar. ensinan a, sabes, como a trepar mellor ou algo así. Sí, pode ser. Proba a trepar ti pola tua conta iso. Que non podo. Non che deixo. Non, seguramente aprenderei mellor. A ver. Hola. Ei, mira esta pa que atopei. Ah, é perfecta. Intercambiamos. Perfecto. Yupi. Presiona I para abrir o teu inventario. Moi ben. Boa sorte. Grazas. Hala. Que pasa ese equipo? Claro, vas equipado o palo, non é? Anda. Sí. Podes cavar. Eu que che dixo outro que había cousas enterradas por aí. Sí, pero eso falou dun detector de metais. Detector... Ah, enteras o detector de metais e máis a pala. Vale, pois... Ah, mira. Dime, Jim non ten unha pa. E Débora estaba non sei que mirou e pudo ver unha illa misteriosa. Que misterioso. Hola, que misterioso, unha illa. Mate misterioso. As illas flotantes de Cunqueiro. Míticas illas.
que se van movendo. Hai un montón de lendas, tío. Será este o centro de visitantes? Frutilla en tostada. Frutillas. Eso é de Argentina. Que chamanlle frutillas as fresas. Sí? Está morudos. Sí. Hostia. De feito en galego antes pasa que ahora non xa tanto por influencia polo castelán pola propia lógica de comprar as cosas no supermercado. Pero en galego diferenciábanse entre fresa e amorodo. Fresas eran as de compra, as grandes, as que viñan do sur. E amorodos eran as de montaña. Ah, mira, aí As está. que saen un pouco ás veces no xardín por aí. Mira, teño xusto 40. Sí? Pois mira, xa está todo solucionado. perfecto Ala, todo limpo. como funciona? Anda, mira. Podes batir tus alas para un doble salto. Pero iso non é todo. Para trepar... Ah, vale. É rollo É para doble avanzar. salto, básicamente. Sí. Claro. Sí, pero xa gastaches, non? Non, é infinita. Ah, infinita. Teño. Genial. Bueno, para comezar, podes intentar trepar esta parede curta. Sí que podes voar. Pero este é o club de trepa. Club de trepadores. O nací de trepar, O nací de trepar é o meu animal espiritual. É como manter... Ah, e xa está. Perfecto, como sexa. Este outro é o auténtico Hitler das paredes, O Hitler do rocódromo, tío. Os pros de verdade Sí, son claro. grande. Vale, a ver. O non mítico, pasa o mítico que en todos os gimnasios está chegando Claro. a Ollo, tete, aí vamos, Álvaro Ojeda. Que pasa? Ah. Non dou, Ah, será Es porque que, só teño es que, unha pluma. exacto. Ni tras Ai, máis unha gástase. pluma para conseguirlo. Gástase, sí. Ah, Ah, saltando dende a outra. desde aquí. Salto así. No, claro. O Hitler aí. Que Pero non, porque non fagas o doble salto, claro, non fagas o doble salto. Pero non, a ver. Non se agarra, Claro, ese é o tema. Vale, aí. Ui, caí polo outro lado. Estamos perdendo todo o respeto do nazi do trepar. É que como que pega o dobre salto, tío. Igual se manteño pulsado, sen máis. Aí está, joder. Sí. Es que a veces son... Mira, outro neno fixo 800 castelos xa. Hostia, capa esa. Claro. Está, claro, levábamos yo material. Vale. Moi ben. Tiñamos o nazi de trepar. Que Vou sí? ler un parágrafo Pico Falco? do nazi de andar. Sí. Mira hai un libro de Otero Pedrallo que se chama Peleriñaxes, que é de cando foron andando fixeron o camiño dende Ourense ata Santander e Teixido. Podías coller ese cofre igual. aí vou. E no prólogo fai como unha defensa de ir andando aos sitios que é moi loca. Mira, di. Por fin hai tamén unha razón de refinamento, de senso aristocrático, de elegancia. No medio da plebe a febre do motorismo, cando ata os paisanos teñen posta a súa meirande ilusión nunha camioneta, xa vai resultando distinguido andar de a pé. Ao menos demostra que un dispón de tempo, e que non o acosan as ansias do traballo servil. E aquí compre por un reparo. Isto está moi ben, na mentres o andar de a pé se non colla como deporte, porque entón xa nos achamos de novo envolveitos na vulgaridade noxenta dos calquera. Non, deportismo, non. Menos aínda do que turismo. E se non fora porque ia caer noutra vulgaridade, había dicir que cumpría guardar a pulcritude, que é a verba de moda entre os intelectuales. Tío. O nacido a andar. O nazi de andar totalmente, En plan, que nada de facer deporte mentras andamos, Que tipo de mercancías? Seguro que máis adiante está o nacido a andar. Podes ensinar a andar. Sen caer no deporte.
Sin caer no deporte, ninguén anda preocupado por ter unha motoreta. Cantas moedas teño? 13. Marcaba cho, cando falas con el xa cho marca. Mira, Anda, mira, outra pluma, sí. o sea, ten iso aí, estás vendendo ao lado, joder. Sí. E agora que teño... Buah, ahora teño dous, Ah, teño tes triple dúas, salto. tres triples salto. Buah, pois cando podes conseguir moitos tens que guardar un montón de tempo. E agora podo trepar o que queira, tío. Claro. Ahora Que chulo. podo trepar por aquí, tío. Sí, é como Breath of the Wild. Non sei se xogaches o Zelda este No. de Switch. No, é que non teño a Switch e non... Claro, tamén te limita, hasta a mina que teñes te limita ata onde podes trepar en sitios. E podes ir explorando a base de trepar. Claro, mira, que isto é... O tutorial era necesario. Sí. Sendeiro tal, sendeiro cual. Vale. Mira, pero é moito máis, é bastante grande isto. Hola, hola. Estás ben? Hola! Perdeu a súa vincha da Mi sorte. vincha. Espera que vou buscar, ti sigue. Vou buscar o que é vincha. isto? Vou buscar o que é vincha, ti O sigue, que é sigue. iso? O que é isso? O Que Alguén iso? tiña que- Eu non entendo o que é iso. Alguén tiña que dar cocaína ao cavalo. A ver, vou topar a Vincha. vincha roja. A vincha... Ah, é unha diadema. Ah, e darame un par de tenis para correr. Chegamos ao nazi de andar. Unha vincha, chaval. Ah, de feito é unha cinta, porque, por exemplo, abres a página de Wikipedia de vincha e a foto é LeBron James. Ah, como unha bandana ou algo. Sí, en inglés é headband. Faime saber se ves unha A vincha vermella. Bueno, en fin, En portugués é testeira, ten sentido. da testa, vaya. Claro. E en galego Hostia, non temos página de Wikipedia para isto. Con bo criterio, sinceramente, me parece que facerlle página de mira este. Wikipedia isto é demasiado. Ahora dirame, Tena, mira, tena. vamos a apostar. Atopei isto no chan, se me traes outra cousa douche isto. Hombre, sería... Non sei. Por qué? Estaba falando con esa coella. Dixo que perdeu Que mundo. a súa vincha, a súa testeira por aquí no bosque. Referiste a Su. Oh, Quizá non me dixo o seu nome, pero estaba moi preocupado ao respecto. Dixo que lle daba sorte que necesitaba para correr. Tengo que competir con ela esta tarde. Tan talentosa non podo esperar. claro, a tartaruga contra a coella, tío. Mira, vaime dar a súa para ter contento a coella. Quizás non se Pero entonces non tería sorte. Non sei. Toma. Mira esa quere. Atopei a vincha. Bueno, non atopei nada. Atopaches Atopei un a pavo vincha. cunha diferente. Pero descubrimos a pequena historia de amor entre o coello e a tartaruga, que non aprecias o pequeno lore. Pois sí. Literalmente era andar un pouco para diante. Atopei isto. Non é esa. As marcas de suor non son as mesmas. Que asco! Tío, Estos non os nos nazis valen, de correr son estes, Pero é que son os nazis de correr. O Tero Pedrallo estaría súper en contra disto. Falando de deporte. Deporte, por aí. deporte. Pero que vergoña isto. Que vergoña isto do deporte. A ver se tiene algo máis de deporte. Taylor, a tortuga. É como o campeón regional. Esta vincha debe ser polo menos o O doble de... doble deses. Quizá incluso Suertuda que o non te cuádruple. Por que berran, tío? Ok, tío de Raymond. Estou tan emocionada. Cas marcas de suor aí asquerosas. Toma estes tenis de Toma correr. estes tenis de correr. Pois mira, aquí o xogo Non, faime non, sentir mal. A min e ao meu toque fainos sentir mal, porque esta non é a vincha da coella, tío. Por moito que todo o mundo este ok con isto, incluída a tartaruga, eu non estou, sabes? Eu non recordo, sí, a máis está sudada, tío, por menos lava ya un Claro. pouco. Presiona... mira. Recorrer require... Non sei, Joder, no. todo gástame esta mina, tío. Todo. Non creo que debésemos poñer as zapatillas, O Tero non querería que fixésemos deporte. Vamos así. É como acelero. Aquí está a tortuga esta, a ver. Espera, É tortuga. bonita a dinámica. Mira, hai unha... Vou probar un momentiño do... O tipo Os de gráficos. pixel. Sí, poñer outro tipo de pixel, a ver. Pequeno Sí. e afiado. Mira, moito máis refinado. sí, o xogo. Notase, sí. A ver, creo que tal como ven É bonito, é bonito, É pero tal bonito. como ven é como moito grande e tal.
termo medio. Mira, si non está mal. E fino tamén me gusta, que conste. Fino Non gusta creo que máis. sexa... Sí, A ver, que máis hai? Pequeno e saboroso. mínimo. Así está Eu creo que é un Eu xa quedaría vai en con- graus. Eu quedaría con Proba o mínimo, a ver como se ve. pequeno e afiado xa vimos, e mínimo... Mínimo de casas en píxeles. É bonito así, Sí. É que Gusta está- un poquinho de pixel, Quizás me gustaba máis o pequeno e afilado, que este xa se ve casi como Unity, Sí. un pouco xenérico. Pero bueno, que isto é unha locura, Grande Cruxente é unha locura. Sí, sí. Bueno, estábamos xogando así. Pero igual é porque se tes se queres xogar a isto nunha pataca con batería. Pero isto nin o móvil, macho. Sí, o móvil. Eu deixaría así, pequeno e afiado. Pequeno e afiado saboroso, tamén pequeno e creo. afiado. Pequeno e afriado creo que é o máis bonito. Notas Claro, os é moi píxeles, distinto. pero case non, sabes? Bueno, é distinto, Que conste que outro non me disgustaba, Pero este, claro, ese máis... Claro, moderno. despois de tanto Call of Duty e tanta hostia, tío, un xogo así con cero presión. Entra, entra ben, quer decir, este é o das bicis. Estabas nerviosito. Podo ver mi casa desde Mólame aquí. isto, porque di, podo ver a miña casa dende aquí. E realmente pode, sabes? Está aí abaixo a tía, ou a mai, ou que sexa. Esta era a súa mai, non era a guardabosques. Non, agora vos que non. sea das plumas doradas. Ah, é verdade, é verdade. Tía May. Tía May. Sí, que é El como nene. Peter Parker. Vais a decir que saltes dende aquí, Sí, soy de yo. seguro, Me vienes a buscar. Podes coitarme aquí arriba? Sí que podo. A outra sen berrar, sabes? Sí que podo, cala a boca. ¡Oh! Está ben. Divirte. Moi ben, sí, freino. Moi ben. Que bonito. É como trepo. Non me dá. Non che dá? Espera, igual teño que recargar. Chan chan. Chan chan. No, non chegas. A ver, espera. Estou indo en diagonal como un subnormal. Espera un momento. Porque o primeiro salto non che come Ahí está. pluma, non? Ah, que boa. Eso podes collelo, esa especie de bufanda? No. No. Pensei que penso igual que era non un se coleccionable. Sí. Clon. Non podes entrar no faro. No, parece que no. Seguro que podes esconder, coñerte no, arriba. boludo. Podes escondelas na terra igual. No, era compás, era Ah, compás. sí. Sí, sí. Seguro que podes subir ao alto do faro. Pois supoño. Mira, si, hai un cofre. Sí, hai un cofre. Hostia, no stream isto estáse vendo todo, tío. Igual estamos facendo o idiota. Estamos facendo o tonto, Por tío, qué? non se está vendo o xogo. Desde que Por? levamos xogando o xogo, non se está vendo. Estamos facendo o tonto, por iso marchou a xente. Buah, que tontería. Por eso Bueno, mira, unha para ver. xente. Unha para ver e outra para aprender. Esta foi culpa miña. A ver, espera. Pero logo, foi pois... seguramente Non pasaches así. Non pasaches de Xa se está de ben. escena, non... Pasei de Buah, escena, pues pero tamén estaba non me vin conta, antes tío. para outro xogo puxe que capturase ese xogo especificamente, entón agora non capturou. Non me Bueno, di conta, nada. levaba un cacho sen entrar, entrei antes ao Twitter e non mirei o Twitch. Como abrín o Streamlabs, A ver, non pasa nada. A ver, Normalmente tamén é bo que a ver. esteas mirando porque 4 ollos ven máis, sabes? no, pero fallo meu, joder, tía, aí estás tamén pensando noutras historias. Eu tiño que me decatar deso. Tamén De feito, tamén é que vai lentísimo, mira, na miña... No meu ordenador ainda non o puxeches, non chegamos ainda a ese presente. A ver se... Cando me chega o ordenador... Xa me chegou. A ver cando montan estes días... Vamos montalo xa. que O guai. ordenador novo. Sí, a ver se tamén... Vale, pues- Tamén para xogar algo xuntos e tal. Agora Podemos seguro fazer que máis está ben. cousas. Sí, a ver, o Rocket League mesmo está gratis, Non digo nada. Guiño. Eu digo todo. Xoguei como 3 veces o Rocket League e din vergoña en todas. A ver, aquí ten que poñer aquí que estamos en directo, claro. Aí estamos, imos ao monte con que cheira pa. Si, ahora isto xa se está vendo, polo menos, E como acabo de empezar co stream, Pues volve non teño retraso ningún. A ver se volve a xente outra vez. A mí ainda non me cargo. Pero bueno, sigue xogando. Claro, foi un pouco fail iso. Bueno, non pasa nada. Foi culpa miña, Sí. porque o outro puxera na venta en plan para que capturase o xogo especificamente, e claro, agora
Este non o recoñecía. Pero foi culpa dos dous, home, que eu tamén teño que andar vixiando. Non pasa nada. Isto para aprender. A ver, isto é Sí. normal, é o segundo puto stream que facemos. Bastante ben nos sae todo, que quero Sí. dicir, non temos problemas de son, non temos problemas de imaxe quitando este, sabes? Sí, nin se cortan as chamadas, nin nada extraño. Dentro do va, cable está ainda bastante ben. Está todo guai. Mima como corres, non? Isto de aquí... Vai xa baixo de todo aí, voando. No, non tanto, non será tanto, non? Este que quere almorzar. Vale, moi ben. Hai fillo, mira, había un caparazón aí abaixo, Ah, sí? Ah, sí. Sí. Perfecto. Está este aquí pescando. Como vai todo? Ben. Os peixes están mordendo. Ben. Pois, é difícil pescar. Non? É fácil. Podría ensinarte se queres. Sí, por suposto. Fishing Simulator. Mate minixogo de pesca e GOTY automático. Ahora teño a caña de pescar. Os minixogos de pesca sempre son o puto mellor dos videoxogos, Espérate, que estáme dicindo. Mira, outra cousa que podemos probar, xa que estamos a punto de rematar o stream, estamos con probas. Ok. Estame dicindo un colega que aviseinos de que vesen o stream e tal. E dime... Mira, estou pescando aquí. Dime, e se te escribo por Steam, ves o que sai no stream? E dixen eu, non sei, proba. A ver. Pois probablemente sí, porque antes saíron como pequenas notificacións e víanse. Molame este rollo de pescar de... que fago agora? Espera. Este realismo está me doendo no peito. Ves, a Claro, diferencia claro. entre sair en bicicleta e ir pescar, tío. Quen vai pescar? Non é Vai como en pescar os Pokémon, vellos. que era en plan, non pican, ou picaron, xa está, no, aquí Sí. hai que esperar, aí, ok, tal. Non podo facer Eu nada. recordo o minixogo de pesca do Ocarina of Time, tío. Cantas horas lle puiden meter? E era ridículo. Mima. Estou non facendo ben? Sí. Non podes facer Sí, nada, estou estamos en machacando botóns. Non podes nin pausar. O sea, non podes En nin serio? pausar. Nada. A realidade se impón, Quizás debería tiralo de novo. Xa sabes, un lugar mellor. Ese está ben. Vi uns peixes ali antes. Que hai que ter paciencia. Mira, hai un aí. Esa é unha boa sinal, ás veces. Un bo sinal. Só tens que esperar. A paciencia é clave. Non é o meu punto forte. Non, ó. É que, mira, estou intentando, mira. É nada, Eso estamos facendo a ti, Ah, aí está. Anímate, o Anímate. peixe está masticando, debería tirarlo. Ainda non, espera que morde. A ver se hai un minixogo aquí ou algo que... Agora. Non me sae a notificación, Acábame de sair que un amigo aquí está xogando non sei que. O Rocket League, sí. Veuse. Do chat, non. Ah, vale. Sí, viuse. Vale, entón nada. Por lo menos no... Claro, non sei. Viuse na chamada de... Viuse a chamada de Discord. Que teño? Fallaches? Non sei. Tiraches moi pronto? Non. Non, Está agarrando simplemente como un está loco, falando, o sea, non teño nada que facer, é simplemente pasar texto. Dille a B, O señor Morsa. tira para atrás e pulsa B. O señor Morsa sí que me representa. Nin se inmuta, Tira para atrás e pulsa B. É simplemente pulsar B, sen máis. Non é marcalo, non é como apretar, ta. A la fuches. Unha técnica interesante, foi un accidente, está ben. Pasou? Nada, non me... A ver, vamos probar. B. Vale. Parece que a miña caña é como moito máis longa, tío. Mira, Porque o señor un vagonetas. Aí está. Toma. Atrapei peixe. Grande Lucio del Lucio do Norte. Norte. Sí, señor. Toma. Os lucios son moi ricos. Perdón, Son que en galego guau. lucio. É moi embarazoso. Para nada. Tes espírito, nena. Pois a mí aquí no Steam non me sae o... Non me Full sae. Coruña ese momento, Nena. Ese espírito, nena. A mí non me sae no móvil, non me sae a notificación de que... Pero ti que o estás vendo por Discord, claro.
Por disco, claro. Claro, pero por disco se estou o vexo compartindo por... pantalla. As notificacións non sae para a xente que ve o stream, sabes? Probablemente cando me fale Sí, o eu meu creo que colega, non. non... Sí, hai unha máscara para o stream, Claro. sí. Debe Non, ser. eso é cousa de Steam, probablemente, simplemente que percibe cando estás... Non de Steam, de OBS, sabes? Percibe que só captura o xogo, non captura as demais cousas. Porque outro non é Sí. do xogo, é de Steam. Entón iso. Aquí o Streamlabs. Sí. A ver se mira, aquí... Abro o stream, en cambio, e vexo... Ainda estás pescando no stream. Sí, No hostia, que que teño fresca eu, iso. sí. No que teño... No, pero que vaime igual, vaime a golpes. No! Vaime... Isto ten un puntiño como no Dark Souls, que ves outras partes das pantallas dende... Sí. Sí, ese deseño vertical. Ahora teño a caña posta. Anda. Para. Tiñas a caño por... Vou equipar o pau. Eu vou por aí. Boom. Vas con pau. Agresiva, claro. Como só a pelota de nivel. Oye, joder a pesca este. Bueno, vamos para arriba. Imos chegar aquí a algún sitio a ver se podo guardar e xa paramos. Non sei, claro, non ten guardado automático nin nada isto, non entendo. Non, pon guardar e sair. Así que supoño que Bueno, guardará. podes guardar en calquera momento, sí. Sí, imagino que sí. Isto vai... Por aquí viñeches do faro, ou... Non. No, Sí, por aquí máis volves ao arriba faro, do non? faro, Mira, ali vese unha ráfaga que sube para arriba. Ah, mira, Igual por se aquí. colles unha desas, podes traballar por aí. Se colles unha ráfaga, un termal destes, podes Podo seguir? subir. O sea, podes voar cara arriba, sabes? Como que che sube o aire. Parece que non, Ostras, cuidado. Claro, pero tens que coller unha desas ráfagas, tens que buscala. Ah, vale. Dende aquí non a ves, claro. Rollo... No, pero non perdas tanta altura, claro, non. No, pero caeu un picado, de verdad. Sí? Sí, Non sí. fixes, sí. Bueno, outra cuncha destas. Pero aquí, aí... Teñen puesto a illa chea tamén de electricidade. Non haberá cobertura, pero tampouco vivimos aquí Xa. na merda. Anda. Olis! Pois ir a... Hola. Que fas? Descansando. Pato Donald aquí. Que chulo, pa, como mola. Non farei. Se queres é que eu diría. Ben, non podo esperar estar libre hoxe cando o meu turno termine. Se irei a pescar uns peixes raros. O meu hobby. É o meu hobbit. Se atrapas algún, traemos... Eu os comprarei. Atrapei un lucio. Mira isto. Mira este grande lucio del norte. Podes ir vender. Lucio del norte, te daré 20. Pois, dame. Tacatá. Anda, pois xa tes para outra pluma. Sí, se me pon unha e media. Non sei se igual van subindo de prezo tamén. Cantas? Sí, Ah, 15 caparazóns che pedía outro, non é? Sí, cantos teño? 10. 10. Vale. Ui, que chove. A ver a ciclo aquí de día e noite todo iso. Ten pintas, ten. Igual en función do que avanzas. Mira, picos. Un pico. Podo coleccionar picos. Podes coller... Vale. Ainda non falamos co señor dos picos. Ah, gástanse igual. Non podes coller nada aí. Podo entrar. Si, hai un cofre, non? Ah, Entro, hai unha entrada. directamente entro. Sí, Ah, sí. saio por outro lado, como... Ah, e fixose de día. Estou aquí, pois mira, a comprar. Ah, que chulo. Tipo, mira, así tamén como no Dark Souls, que atopas Como atallos, bueno, pasos. si atallos a sitios. Parece que xa Ah, non teño, xa non... Dixoche que no outro lado, que un rapaz comprou unas. Bueno, vale. Hostia, isto non o vin antes. Ah, igual é... Igual outro cambian posto polo de día, venta. sí. Perdeu o reloxo, Este que era o seu reloj. moi caro e invaluable. Invaluable. Eso non creo que estea ben tampouco. Non creo. No, digo que tampouco creo que sexa unha cosa de Sudamérica. No. A ver, o reloxo seguro que está aquí ao lado. Mira unha moeda aquí. Se conta como... Non sei... Non sei se todas as misións, claro, por agora as misións foron todas como extremadamente curtas, sabes, como que atopas a cousa, pero non creo que sexa así todo o tempo, senón tampouco te anima nada a explorar. Non ten nada, claro.
A ver, supoño que o valor do xogo é en sí mesmo, sabes, en plan. Sí, Andar por aí. moverte. A ver, é agradable de ver, bastante agradable de ver. Sobre todo así, os outros píxeles están me matando un pouco os ollos, pero... Sí. Mira... Pois non te creas, para min non Acoe. estaba sendo incómodo os outros píxeles. Non incómodo, pero Tamén. unha vez que puxen isto é como, moito mellor, sabes? Anda, mira, aquí hai un mirador. Ah, que chulo isto. Sí. Que é a realidade, é o mapa real, Sí? Claro, Ah, mira. bueno, claro que é o mapa real, claro. Home, senón, que ibas a ver, senón? Quero dicir que é renderizado igualmente, sabes? É todo Sí, en sí, tempo sí, real, sí. está moi ben. Bueno, poñer 00. Aí, ala. Joder, o toque, sí O que tes. toc. Toc total. Todo o toque do mundo. Xa non volve. Marchou a xente, xa non volveu. Ah, normal, con esa cagada. Son dos xogos moi diferentes, ainda que son os dous da natureza, pero están os dos moi ben. O das bicis encantoute. Uf, o das bicis, pero claro, tamén o das bicis tócame o cocoro, Igual podo trepar aí. Sí. Pois este tamén é bastante bonito, E a dinámica, o sea, cando voa o paxaro é bastante chulo. Xa acabo. Pois imos ir pechando, non? Mira, teño outra pluma dorada. Vamos parar aquí nesta torre, que xa son as 9:20, levamos 2 horiñas, así que nese sentido cumprimos. Ainda que unha boa parte, igual media hora, foi coa pantalla en negro por dificultades por tontería, pero bueno. Imos ir parando. No, dificultades técnicas, tampouco pasa nada. Guardar e sair, guardando, é así de fácil. Pois nada. Ímolo deixar Pois nada. Ímolo deixar por aquí. Moitas grazas a quenes estiveste, sobre todo para o primeiro xogo, claro. O segundo un pouco culpa nosa, pero bueno. Xa veremos. Sí, eu creo que podemos volver a darlle outro xoguiño Sí. A Short Hike. Sí, este podemos seguir, incluso das bicis. Podemos facer outro stream deste estilo. Se facemos outro esta semana, podemos seguir con estes dous xogos e probar unha cousiña máis. Sí. E logo... ao final eu non saquei todas as miñas referencias bibliográficas que teño aquí. Claro. Pois podemos exprimir un pouco máis estes dous. Ainda que non rematemos ningún dos dous, podemos darlles un pouquiño máis e logo xa faremos algunha outra cousa. Algún stream de algún xogo así un pouco máis que non haxa tanto que comentar, que sexa simplemente un stream de gameplay e punto. Que ao final... Sí, ao final o de hoxe non te creas, foi bastante de gameplay. Sobre todo, aparte, o xogo das bicicletas tamén foi... Que se dá pa moito, É que dá moito. Claro, porque sobre todo nese xogo ti tamén tens que estar máis concentrado xogando, sabes? Tens que estar intentando que che saia ben. Sí, bueno, Mientras claro. que eu creo que en canto, sabes, pasa un pouco o tutorial e podemos disfrutar máis de a bicha andando sen máis. Sí. Podemos aí facer un pouco como no primeiro e ir comentando un pouco máis o tema. Sabes, non tanto que o xogo solo, senón tamén o xogo máis o tema. Perfecto. Bueno, pois nada, ímolo deixar por aquí, eu marcho cear. Eu tamén, xa come fame. Vale, supoño que entón podemos pensar de cara a finde, en plan de cara ao sábado ou así. Sí, non sei se os sábados os de Twitch en galego pensan facer ao final a actividade esta. Creo que quedaba... Bueno, non sei. Queda un pouco adiada, non? Xa veremos. Sí, non sei. Habrá que miralo aí no Discord a ver que din e tal, e estamos un pouco atentos e xa está. Sí, e senón, pois facémolo un pouco agora que nos vaya mellor e xa avisamos con tempo. Sí, iso vámoslo vendo que non hai... Quero dicir, non hai presión, pero sempre está ben ter as cousas un pouco planeadas para poder dar difusión e para que non la dean eles, xa que están aí, son tan amables. Sí, claro, xa buscar que, bueno, que a xente se non quere entrar, que non entre, pero que, sabes, que estea un pouco máis visualizado o tema de que está pasando isto, sabes? Claro, efectivamente. Por lo menos que non sexa porque non se coñeza. Ou porque se nos queda en negro a pantalla. Bueno, iso ás veces pasa. Xa non pasará máis. Xa está, debería estar solucionado de aquí en diante, pero xa o puxen como tiña que estar, así que... Tamén estarei máis atento eu. Tamén teño que facer aí de moderador, para eso estou. Bueno, pois nada, deixámoslo por aquí, veña. Un placer, como sempre. Xa falamos. Veña. Moitas grazas a todos por estardes. Adeus. Moitas grazas aos novos followers, que tamén foron uns cantos antes do stream e durante o stream. Foron 2, concretamente, pero bueno, 2 followers. Moi ben.
Moitas grazas. Veña, deixámolo por aquí. Hasta Chao, chao. logo.